connosco, máis ben as actividades programadas para celebrar medio século de feminismo organizado galego. Como xa podestes ver na propia programación, realmente hai dúas partes, non? É dicir, un pouco separadas metodolóxicamente, pero son todas parte da mesma celebración. Por un lado, o congreso que imos dar inicio agora dentro de un momento e que durará todo o día de hoxe, tamén a primeira parte de mañá ata mediodía. E, por outro lado, a exposición que inauguraremos en Fonseca a 7:30 da tarde, non? Están vinculados non soamente polo propósito común que hai en ambos, senón tamén por esa primeira parte do título tamén navegar, e diferenciados tamén por unha cuestión de presentación e tamén, en certo modo, metodolóxica, que ten que ver, a primeira parte, con un título máis académico, digamos, non? 50 anos de feminismo galego, e a outra parte cun título algo máis poético, non? E logo, realmente nesa exposición eu vou dar a palabra de seguida a María Xosé Agra, pero falta Carmen Adán, que era unha pata necesaria nesta mesa. Un problema de saúde e absolutamente inesperado esta mañá impide que poida estar neste momento aquí. Non sabemos se poderá incorporar ao longo do día de hoxe e de mañá, pero realmente estas cousas pasan e esperemos que sexa un problema transitorio e que de seguida estea resolto, pero faltanos a pata fundamental neste banco de tres patas, non? Realmente é unha historia contada, unha historia que é feita a moitas mans, non? Estes 50 anos feitos a moitas mans, con múltiples contribucións, achegas, esforzos, sacrificios, renuncias, alentos, esperanzas, logros de moi diverso tipo. Como digo, a moitas mans. E todas esas mans tiñan nomes propios, non? O que pasa é que, como sempre pasa, non sempre a memoria, e mesmo a memoria colectiva, tamén feita con moitas memorias diferentes, nin a memoria, nin a documentación, nin o coñecemento común que vai decantándose ao longo do tempo fai que neste momento poidamos ter presentes todos eses nomes. Pero, por tanto, moitos deses nomes non pasarán á historia, pero estaban aí. Con certeza, ademais, sempre pasa máis coas mulleres, pero sempre pasa, a memoria documentada e conservada no inmenso arquivo que foi creándose no Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos, grazas tamén a moitas mans e a moitas xenerosidades de moitas persoas e de moitas institucións, de moitas organizacións. Esa memoria documentada con ser enorme, sen dúbida, é só unha porcentaxe pequena da historia real, non? No tecido que queremos volver a visitar, nese tecido construído con tantas mans, hai moitos temas, moitos debates, moitos dereitos adquiridos, consolidados, non recoñecidos, tamén moitos procesos inacabados, moitas reivindicacións que aínda non viron o final consumándose dunha maneira que podamos dicir que era positiva para todo o traballo feito. A xornada de hoxe de mañá quere tamén ser unha homenaxe colectiva, unha homenaxe a todas elas, teñan ou non teñan nome coñecido. Cun aceno formal a Xoana por un lado, a Begoña polo outro, e no medio comprendido todo ese outro universo, non?
co convite a intervir a unha ampla nómina de relatoras que se pode ver no programa e tamén co convite a asistir como fila cero a unha ampla nómina de mulleres que tiveron un protagonismo, que teñen un nome recoñecido, coñecido e recoñecido justamente polo traballo feito ao longo de tanto tempo. E tamén quere ser un espazo de encontro, un espazo de celebración, un espazo de festa, en última instancia. 50 anos non sempre se cumpren. Tamén eu quería salientar que o propio programa é un pouco tamén a continuidade dentro desta casa, que é a casa de todas. Está María Xosé Agra, que dirixiu esta pata do Consello da Cultura Galega desde o primeiro momento. A ela debemos a timoxía inicial daquela comisión de xénero cando non había nada e que logo se foi transformando ata converterse no CEDIF. E de María Xosé, con distintos pasos, a Carme Adán, que coordinou o CEDIF nos últimos anos, que xa antes de ser coordinadora do CEDIF seguía estando dentro do propio Consello, teimando tamén por poñer sobre a mesa todos estes movementos, e que hoxe, de maneira imprevista non pode estar connosco, pero que hai un mes deixou de ser coordinadora do CEDIF porque acabaron os seus 8 anos de tempo máximo que se pode estar no Consello da Cultura Galega de maneira consecutiva, como eu mesma. É dicir, entramos xuntas e saímos prácticamente xuntas. Como a renovación que dura un semestre inteiro, o último que renova é a presidencia, pois ela entrou antes de min, ela formaba parte do plenario que me escolleu a min e sai antes de que o plenario, completamente renovado xa, no día de Antonte escolleu a nova presidenta. Quero dicir que nesa continuidade tamén estamos e non me cabe ningunha dúbida de que cando dentro dun mes, máis ou menos, non solamente tome posesión a nova presidenta, senón tamén se renoven as coordinacións, etc., haberá unha persoa que conduza o CEDIF coa mesma firmeza con que o deixou Carme Adán. Remato xa cos agradecementos, naturalmente, a todas as relatoras convidadas por aceptaren o noso convite, a toda a comisión do CEDIF, tanto pola organización como pola coordinación que veredes nas distintas seccións deste programa, por suposto, o propio CEDIF, está ali Marián, que é como a cúspide do CEDIF, como técnica, pero tamén, cando falamos de CEDIF, realmente o agradecemento indispensable para todas as persoas e organizacións que dotaron o CEDIF de tantos fondos como ten o CEDIF, porque eses fondos son os que dan tamén na base non solamente da propia programación do Congreso, sino de toda a exposición que imos inaugurar esta tarde. E a Facultade de Filosofía, no que continuaremos a xornada no día de mañá, e, por suposto, a todo o público asistente, tanto os que xa estades na sala neste momento, os que estarán no futuro, que estarán mañá na Facultade de Filosofía, pero tamén os que nos seguen a través de streaming e tamén os que nos visitarán no futuro cando todas estas intervencións vosas queden a disposición pública de maneira permanente. E doi xa a palabra, María Xosé. Moitas grazas. Ben, bo día. Non pensaba eu que tivera que estar aquí. Pois estabas prevista, Sí. Non eres un cambio de última hora. Pois a mí ninguén me avisou. Bueno, porque hai confianza. En todo caso, antes de nada, agradecer a vosa presencia esta hora da mañán.
supoño que irá variando e mudando tamén ao longo de hoxe e de mañán, pero agradecer especialmente a Rosario Álvarez, a nosa presidenta, precisamente que en este último acto este aquí connosco e durante estes 8 anos hai que recoñecer que fixo moito polo CEDIF e sempre apoiou todas as iniciativas que se fixeron xa antes, pero xa como presidenta. E en este caso eu creo que hai que darlle un recoñecimento e hoxe aquí creo que é o sitio a ese apoio constante, non só que, porque moitas veces nas institucións hai xente que está de acordo, pero que non fai. Me entendedes perfectamente, non? E no caso dela, non é que sexa algo que non vaya co seu activismo, digamos, e ca súa forma de plantear mesmo a presenza no Consello da Cultura. En este caso, creo que transmito o recoñecimento de todas, non só das que estivemos na Comisión de Igualdade, logo no CEDIF, sino do feminismo galego, porque está claro que en estes anos que non son 50 para o Consello da Cultura, pero son 25, que é a mitade, se di moi pronto, e aí está o traballo feito, non? Cas mans e cas aportacións de moitas mulleres que fan posible que o Consello da Cultura dese un volco. Eu creo que ese é un dato tamén histórico, non? A ter en conta de como se pode ir mudando. Claro, nos gustaría que fora todo moito máis rápido e moitas veces tampouco sabemos exactamente a dirección na que vamos, porque hai desacordo e iso creo que é algo que é consustancial ao propio feminismo, non? Non hai que temerlle os desacordos, sino saber como abordalos, discutilos e avanzar partillando entre todas, porque isto é, e ela mesma o dixo, é un proxecto colectivo, non? Que compromete a toda a sociedade, a transformación da sociedade e compromete ao noso país, a Galicia, non? Por lo tanto, non é unha cuestión de unha individualmente, hai voces moi significativas, e o iremos vendo, e comezamos con unha fundamental para o feminismo galego, pero eso non debe facernos esquecer esta parte colectiva de pensar todas xuntas, de pensar con, de pensar contra, e o que a mí me parece fundamental é que non falar ni pensar por outros. Creo que ese é un logro do feminismo cada vez máis acrecentado en estes anos, non? Entón, a min gustaríame que estuvera aquí Carme Adán, que foi a que nos liou ao CEDIF e a comisión organizadora da que eu formo parte, vamos, con Encarno Otero, Monse Fajardo e Carme Adán, que xa alá polo mes de maio do ano pasado empezamos a darlle voltas. Evidentemente, facer e construir unha xornada, en principio pensábamos facer unha cousa un pouco máis pequena, despois era máis difícil. Creo que hai que entender que meter 50 anos é moi complicado, non? E entón, facer unha escolla, primeiro de como abordar, digamos, temáticamente, logo como facelo cas persoas, é complicado, levou tempo, se falou con moita xente, unhas aceptaron, outras non, como sempre, as datas, os problemas, etc. E, como vedes, o programa trataba tamén de ser un homenaxe aproveitando o ano de Begoña Camaño, non? E pensamos que máis que buscar temáticas, pois non sei, pois sobre o corpo, calquera outro, non? Dos que están en debate, fialo a partir de ese texto de Begoña Camaño
do que se hai os fíos que Circe o pracer do azul. Son todos desa obra. E facer as mesas atendendo a décadas que podían dar xogo para centrar en esas décadas que era o que estaba a facer o feminismo galego, non? Con persoas que coñecen ben esas etapas e que nos poden presentar unha visión que, unidos todas esas décadas, nos dé unha imaxe dos 50 anos. Do que se trata, por tanto, de partillar tamén as experiencias, porque moitas, pois hai 50 anos aí estábamos. E claro, pois a unha lle dáse un pouco de medo mirar para atrás. Como miramos para atrás? Como revisamos ese sin, porque eu non teño nostalgia ninguna, ninguna, o sea, non. Hai que evitar, penso eu, non? Mirar con nostalgia, por máis que por momentos, pois algunha lle entran así. Sobre todo, o que entra é a recuperar, penso eu, e tratar de transmitir aquí esa liberdade que se sentiu, esa irreverencia que motivou e sigue a motivar e esa, diría Begoña, felicidade que se buscaba, que parecen palabras que hoxe non teñen sentido, non? Ou que nos quedan moi lonxe. Entón, bueno, pois un pouco reflexionar sobre eses momentos nos que sentimos esa liberdade, que é algo que se pode perder, xa o sabemos, non? Pero quen viviu a liberdade, eses momentos non os esquece xa máis. E eu creo que ese é un legado do feminismo que hai que transmitirlle ás novas generacións, non? Porque, decía, nos 50 anos atrás, non? As que somos vellas fomos novas e sabemos o que é. Pero as novas non foron vellas, nin son vellas. Entón, aquí hai unha labor importante de transmisión, de xeneración, e de unha das características do feminismo que é que ten que ser interxeneracional. Entón, bueno, non quero estenderme, un pouco explicar esta visión de por que está así o programa, agradecer ás miñas compañeiras da comisión organizadora, porque foi un esforzo grande, e a segunda parte, que é a exposición que levaron Montse Fajardo e Carme Adán explícitamente e que veremos esta tarde, que recolle, digamos, eses momentos das ondas que se poden documentar ben e que dan un complemento ao que se fale aquí ao longo de hoxe e de mañán e que queda, pois, por unha temporada para que a xente poda verse, recoñecerse moitas e tamén transmitilo á cidadanía e ás novas generacións. Bueno, como podo estar falando toda a mañá e non se trata disso. Non podes. Non podo, non quero. Simplemente agradecer de novo a vosa presencia, agradecerlle moitísimo a súa presencia e a súa aportación sempre e ánimo á presidenta do Consello e a continuación pasamos xa a traballar un pouco ca cabeza e a escoitar a Carmen Blanco. Que ocupe... Necesitas o ordenador? Quedas ti para presentar. Claro. Teño que mirar despois de Carmen, non? Hai descanso, non? Non. O descanso despois disso, Sandra.
Queres aquí ou prefieres aquí? Igual, xa me poñeron aquí. Xa, A ti deixaron. porque me deixaron, digo, como queres. A mí non me importa. No, por si acaso, vou poñer un pouco desto. Bien. Vamos con atraso, pero vamos a ver. Vamos, sí, que me pasei, que teño un problema. No, empezamos máis tarde. Además, como ao non te lo pensei. Claro. Aí está. Ben, con un poquinho de atraso, pero esperamos que eso non sexa un problema. Comezamos, polo tanto, esta primeira parte da xornada ca conferencia, diríamos, inaugural de Carmen Blanco, que evidentemente é o suficientemente coñecida como para que requira unha presentación e no caso do feminismo galego é unha figura fundamental, porque e por eso cando a comisión organizadora pensou en quen podía abrir non houbo ningunha dúbida, non? Ten moitísimas publicacións, profesora xubilada da Universidade de Santiago de Compostela, doutorouse con unha tese sobre imaxes de mulleres na literatura galega contemporánea á luz dos discursos feministas, e dai derivaron dous libros, un dos cales é o que, digamos, marca un punto de partida para o feminismo galego. Ese libro é O contradiscurso das mulleres, do ano 95, non? Entón, non vou a relatar todo, as súas obras e contribucións están en moitos sitios que se poden ver. Eu destacaría da súa trayectoria, primeiro, ese compromiso por presentar as mulleres galegas, a literatura de mulleres, a literatura feminista, e creo que o título desa obra é fundamental para entender o seu traballo, non? E para entender ese punto inicial do que parte o feminismo galego, non? Que é o contradiscurso das mulleres, non? Que significa o contradiscurso das mulleres? Que ten unha parte, obviamente, de visualizar aquilo que se quixo ocultar ou agochar na historia, pero o contradiscurso das mulleres é tamén un discurso alternativo, un discurso afirmativo, e creo que esa é unha das características importantes do pensamento e da práctica de Carmen, non? Que non é exclusivamente ir a desmantelar, que é importante, a presentarnos ou a visibilizar ese traballo que é descoñecido, tamén ese que aludía Rosario Álvarez, e que ela o deixa moi claro, as mans de tantas mulleres anónimas que contribuíron a facer a historia, pero que non teñen nin nome, pero que están aí, non? E esa concepción afirmativa que ten Carmen, que sempre facer algo e non quedar quietas, non solamente cuestionar, sino aportar novas formas, novas ideas e tirar, pois probando moitas veces se eso funciona, non funciona ou o que sexa. Eu creo que esas dúas partes, o que ela nos recolle de todos esos anos de traballo que podemos condensar en ese contradiscurso no doble sentido, no sentido, digamos, crítico, negativo e reflexivo, pero tamén en esa reflexión afirmativa que é tan fundamental e que sigue mantendo hasta os nosos días. Gracias, Carmen, por estar aquí, por todo o que nos tes aportado e por esa tensión sempre patente entre pensamento, acción e vida, que é tan propio
do feminismo e do feminismo galego, por suposto. Pois Gracias. Gracias. Moitas gracias polas palabras. Como o tempo é tirano, pois, a ver se apuro No. para cumplir co mandado. Moi rapidamente fago os agradecementos pola invitación ao Consello da Cultura Galega, que preside aínda, traballando despois de ter xa unha sustituta, Rosario Álvarez, que é compañeira miña na especialidade de filoloxía galega. Ben, aí estamos. Disculpa un momento. Tendes na documentación un guión, por si que tenes que tendes... Sí. Da charla dela. Ben, pois, feito o agradecemento, comezo. A que tanto novelo e tanta historia? Eu tamén navegar. Un esforzo máis, cidadás. Safo, que Afrodita me sexa propicia para cantar o amor e non a guerra. Rosalía, só cantos de independencia e liberdade saen dos meus labios. Despois destas palabras poéticas, pois, xa María Xosé Agra, que foi quen me chamou para que estivese aquí, e eu non fixen máis que dar o si por resposta. Ben, entón, si citei os últimos versos do poema Penélope de Xoana Torres, é porque non todo o mundo lé poesía, nin poesía galega, nin poesía de mulleres, nin poesía en xeral, e non todo o mundo lé moito. Aínda que as persoas que estades aquí, penso que sí, pero estamos ao mellor xa as persoas convencidas. Entón, por iso quise comezar con ese título primeiro, Eu tamén navegar, que convoca o pensamento sobre a historia do feminismo nuns máis ou menos 50 anos. Ben, quero tamén agradecer ao Centro de Documentación en Igualdade e Feminismo as 5 persoas de distintas especialidades, se non me equivoco, aludín aquí a filoloxía da presidenta, a miña filoloxía, aínda que ela é máis de lingua e eu máis de literatura, pois está aí representadas outras ciencias, a filosofía, a historia, a antropoloxía, se non me trabuco, aínda que hai quen di que o mellor a historia non é unha ciencia, pero non lle deamos demasiadas voltas a estes principios nos que ás veces se debaten os especialistas. María Xosé Agra, cando me chamou por teléfono, pediume o tema, claro, en principio do que máis sei, porque investiguei cando era relativamente nova, aínda son nova de cerebro, feminismo 1975-1995, 2 anos importantísimos na historia de Galicia, na historia das mulleres en particular, ben, e en moitas máis historias. Como dixen sí, é que María Xosé Agra e máis eu, pois, vou dicir con humor, somos unas veteranas de moitas cousas, xubiladas oficialmente na USC, mais seguimos traballando incluso na USC, veteranas na filosofía feminista, no pensamento e na acción do logos feminista.
ou sexa, na filosofía política, académicamente dela, na universidade, na literatura galega, académicamente miña, pero tamén dela, porque as dúas lemos textos que estudan de modo específico ambas disciplinas, a filosofía e a literatura, particularmente escritos por mulleres e homes, por persoas interesadas pola igualdade de dereitos humanos, polo xénero e polo sexo. No programa que tendes aí, que se vos foi entregado, vin eu logo e vexo de novo agora, e vedes vos, que me asignaron unha causa e un relato do que eu non sabía, como se ia titular. Vexo tamén que lles atrae ás organizadoras a literatura, e a literatura utópica. O meu relatorio, si vendes no programa, titulado por elas, non por min, di mudar a historia que outros escribiron por nós. Nada máis, nin nada menos. Ben, eu procurarei responder ao pedido primeiro de María Xosé Agra, non? Falarei dos feminismos de 1975 a 1995. Son 2 anos moi fortes e fecundos de cambio para todas as persoas e para as mulleres no noso contexto, nun contexto internacional. 1975 foi decretado, nomeado Ano Internacional das Mulleres polo organismo superior, pola ONU. E aí se moveron moitas cousas dende arriba. Ben, 1995, ano para min fecundo, moi fecundo, na bibliografía feminista, porque ese ano, 1995, saíronme 3 libros ao mesmo tempo. Non era o meu desexo, prefería que saíran separados, pero o contradiscurso das mulleres, historia do proceso feminista, que foi traducido e publicado, despois ampliado, traducido ao español, 2 anos despois, en 1977, Nais, damas, prostitutas e feirantes, unha parte analítica das imaxes e da presenza das mulleres na literatura contemporánea de homes, e mulleres e independencia, onde había aí escritos breves, publicados basicamente na prensa, en revistas non académicas, coas ideas básicas de aquel momento, en grande medida. Son obras as que remito para as persoas interesadas nestes temas, neste proceso feminista galego universal, que ese sempre foi o meu obxectivo, situalo aí, na universalidade, non nun gueto identitario, pechado. No esquema que foi entregado, para a ver se así avanzamos máis, e aí queda o que se lee para as persoas letradas. Virginia Woolf, que foi unha escritora que publicou moitísimo, é unha das mulleres creadoras e pensadoras que eu admiro máis e que máis lín e relín. Ben, pois dicía que as conferencias debían ser para, en la era de ideas socializantes, socialistas, ou militancia, como Leonard Woolf, o seu home, de quen leva o apelido. Ben, dicía que as conferencias estaban ben para as clases traballadoras, para xentes iletradas que non tiñan tempo para ler e se explicaba todo rapidamente nunha xornada, nunha conferencia. Pero se había liberdade na publicación de libros e diversidade, que lesen. Ben, ela dicía
con esa ironía británica e sarcasmo e outras cousas. Ben, pois digo, no apartado 2 da folla 1 do esquema, e desculpade a posible simplificación do esquema, pero tamén, se o fago, é porque a claridade e a cortesía da sabedoría. Se algo se sabe ben, pódese transmitir cunha claridade total e con grande sinxeleza. Ben, entón, nos conceptos de ciencia e pensamento, que están aí, conceptos de ciencia e pensamento non opresivos, aí están sintetizados e simplificadas as bases do pensamento e da análise da miña tese, que analizaba textos, pero que o mundo é un texto para a semioloxía. Todo o podemos ver como un texto. Entón, a miña tese xa foi nomeada aquí por María Xosé, foi unha tese pioneira, segundo ten dito a historia do feminismo, a primeira explícitamente feminista da Universidade de Santiago de Compostela. Foi no ano 94. Ben, e foi feita non por obriga, e si por prazer intelectual, con paixón, con amor, con toda a sabedoría que eu mamara dende que me enxendraran os meus pais, e a vida tamén. A vida é, sobre todo, con liberdade, con total liberdade. Na folla 1, abaixo, estaba no original en vermello, pero hai recortes económicos en todas partes, e por desgraza, sobre todo nas institucións públicas. E isto non pode ser, eu digo con toda claridade, en todo tipo de institución pública. E é fundamental que haxa cartos para aprender, para saber, e poda todo o mundo acceder ao saber e á educación. Aí aparece, nesa folla 1 abaixo, unha dicotomía conceptual e vital básica que me move pola liberdade e contra a opresión, e que compre ter clara nas miserias da historia, na intereseira demagoxia de todos os poderes opresivos, particularmente todos os totalitarios que ascenden. A liberdade é un desexo e unha realidade que procura liberación, emancipación, felicidade humanas. Verdade é o único medio que nos pode conducir á verdade, á liberdade, o pensamento libre. A sabedoría, e a sabedoría é a que se basea no xuízo mental, na razón, no sentido, nos sentidos, nunha soa palabra, no coñecemento que queremos adquirir. Na folla 2 aparecen tamén exemplificados, mas tamén claramente enumerados, poderes históricos básicos denunciados desde sempre, desde as orixes conscientes libres da humanidade, polo que chamamos consciencia crítica, libre de prexuízos e falsidades. Pois, polo que sabemos, sempre houbo seres humanos e animais, parece tamén, que defenderon a liberdade e a paz fraterna e xusta e se enfrontaron aos abusos de poder como puideron ou o mellor que puideron. Coñecemos os desexos utópicos e poéticos dos antigos soños, xa moi vellos, de amor e liberdade, da armonía, da paz, presentes sempre na larga vida da humanidade xa. Esta poesía é a que sigo,
a poesía do amor e non do odio. Sempre houbo unhas persoas mellores ca outras. Estas outras, as peores, desde o saber, é preciso comprendelas, entendelas, mais non compartir as súas características, senón combatelas. E dicen, seguindo o saber dun clásico, a claridade é a cortesía da sabedoría. A ver se podo seguila e con rapidez. Na folla 2 aparece un neoloxismo cultista, hoxe generalizado como edadismo. Paréceme moi ben a denominación clara que todo mundo pode entender. O que non me parece tan ben é a utilización interesada do poder da idade, que sexa, e por quen sexa, para continuar propagando os abusos de poder baseados na idade a favor dos poderes opresivos de sempre ou de hoxe, que basicamente son os mesmos. E como coedadismo segue correndo cos demais poderes os demais poderes opresivos que están aí no papel mencionados e que nos estudos de sexo, xénero, coñecemos perfectamente, mais que non todo o mundo os recorda, nin fai memoria deles, nin os ten conta na súa vida, que é o que importa. No apartado 3 do esquema, sintetízase o contido da conferencia solicitada. Xa aviso, porque a conferencia podía ser moi longa e non quero ser pesada e quero aterme un pouco o tempo. Comezando polas orixes do proceso da conciencia feminista, seguido polo movemento social e político, pois sen coñecemento da opresión non pode haber eficaz loita pola liberdade nin emancipación da opresión persoal e colectiva. E como dixen, procurarei falar claramente, como procurei escribir o contradiscurso das mulleres, fuxindo da lea de confusión terminolóxica que, por outra parte, tratei de aclarar no libro coa maior obxectividade posible e desde o meu punto de vista aberto á diversidade. Vou, pois, repetir de modo diferente o xa dito. Sempre hai que repetir o evidente. Dito, e isto está dito sin vaidade, senón porque non me arrepinto do que dixen, senón que me autoafirmo. E isto é moi importante para nós, as mulleres. É importante repetir o evidente e non sempre por placer, con paciencia revolucionaria, ás veces, demasiadas veces, e xa cansa. Concordo no esencial con todo investigado e dito con anterioridade, como é lóxico, ou se non o escribiría así. Ben, repito e agardo adecualo á nova situación presente como estou facendo xa. E aviso a ansiedade de presente e futuro o seguinte: da folla 6 a 8 do esquema entregado está en síntese toda a conferencia, e nas follas 7 e 8, en concreto, a síntese da etapa dos feminismos da segunda onda galaica, que enlaza coas anteriores e chega ata agora mesmo, porque falamos de 50 anos, eso sempre se está, sobre todo as xentes de historia sempre están co tempo, son moi de cronos, pero na poesía
podemos irnos a un tempo con múltiples significados e moito máis complexo en todos os sentidos. Ben, entón, por iso digo que quixen vir aquí, parecíame que era o mellor que podía facer para mostrarvos esa repetición, sempre con avances, pero tamén con graves retrocesos concretos, pero sempre con avances, predominan os avances, porque nos retrocesos a loita continúa. Ben, a revolución da mellora profunda, persoal e colectiva é unha revolución humana pendente de realización completa desde que a desexou e imaxinou o primeiro ser humano que o fixese ou os primeiros humanos a unísono nun mesmo ou en distintos lugares. Aínda nos queda moito por saber do pasado. Por tal motivo é preciso, polo menos, facer memoria, xa se dixo aquí, no contexto próximo de Occidente, dito isto co maior respeto ao mundo todo e ao universo coñecido e descoñecido, mas sen ningún medo, nin complexo, que é o que hoxe en día queren os poderes opresivos, sexan do signo que sexan, meternos os complexos. Non se pode falar do que non se sabe, e eu son escéptica. Nada se sabe totalmente certo nunca, mas si temos verdades provisionais ata que veñan verdades máis avanzadas que as maticen, que as amplíen ou mesmo que as neguen. Seguindo o fío de quen pensou ou fixo algo ben feito antes ca min, antes ca nós, trázase ese esquema onde tendes nomes moi importantes. Ben, explicaba as cores, aí están os conceptos e os datos básicos da que podemos chamar historia do feminismo galego, por suposto, da etapa que se me asignou en concreto, 1975-95, mas que continúa repetíndose e avanzando con fluxos e refluxos como sempre, e porque é un continuo fluir. Sabía Heráclito, sabía o Xoana Torres, moi admiradora de Heráclito. É unha historia situada no contexto universal, insisto, europeo, ibérico, español e galego en particular. Galicia, lugar na Iberia Norte, Atlántica, na Europa Sur, no dominio ideolóxico católico, na Galicia espallada na xeografía humana de todo o planeta. Ben, o feminismo galego ten unha historia común co universal. Para min é algo absolutamente evidente e innegable. Na creación, no pensamento e nas accións, o feminismo de Galicia estivo compasado co universal nas súas figuras máis lúcidas e fecundas neste sentido de defensa da liberdade e da igualdade humanas. Por isto, no esquema aparecen, e víanse, en violeta, lavanda, lila, malva, púrpura, por dicir as cores do feminismo e enlazalas cas fortes polémicas que houbo entre as lavanda e as púrpura, entre as brancas e as negras, etc. Ben, algúns importantes nomes galaicos de persoas e obras, aí as veredes, e Galicia con España e xunto a Portugal.
Non hai nomes no esquema das moitas moi nomeadas e non nomeadas polas historias, hoxe coñecidas, que fixemos e seguimos facendo o labor da gran segunda onda da emancipación das persoas fronte ao poder patriarcal. Eu penso, e isto o podedes despois debater, porque é debatible como tantas outras cousas, non sei se hai unha terceira onda. A terceira onda pode ser xigante. Sempre se dixo que esta chegada de ondas xigantes é xigante, pero é que a segunda tamén, e a primeira, foron xigantes, e revolucionaron. Para min, aínda estamos na segunda, porque vendes os principios da segunda e non se cumpriron, pero que tampouco se cumpriron perfectamente todos os da primeira, da reivindicación dos dereitos de igualdade na cidadanía. Nin siquera se acabou coa misoxinia que circulou dende as orixes no debate das excelencias. Non se acabou, ainda sigue. Entón, sempre repetido e sempre volvendo a razoar ata que, ben, xa cesa demasiado. Ben, pero avanzamos. Non puxen no esquema os nomes por respeto, non por temor. O tempo do pensamento non precipitado e profundo dará os nomes que quedan. Vivimos nun actualismo excesivo, penso eu, que impide pensar e que hai que facer todo o urxente según os decretan os poderes opresivos que mandan. Ben, isto non hai por que estar totalmente de acordo comigo, pero para mí é algo absolutamente evidente e para as persoas que pensan tamén. Quedamos, polo tanto, sen nomes, anónimas, polo de agora, aquí para min, pero os nomes témolos aquí, e é importante. E nos libros. No libro, o contradiscurso, están moitos nomes, e hoxe tamén noutros libros e lugares queda memoria de nós como aquí no Consello da Cultura Galega, grazas ao labor precisamente de moitos anos, 25, dixeron, desa comisión de igualdade, sempre cambian os nomes. E tamén, en particular, desta comisión de documentación que é fundamental ao arquivo, ao guardar a documentación. Comecemos de novo pola matriz, polo semente. Desde a filoloxía e o pensamento, tendes aí no esquema, feminismo é un neoloxismo, unha palabra que antes do 19 non existía. É unha palabra nova e cando se inventa unha palabra nova é porque hai que nomear algo novo. Entón, a orixe da palabra xa nos sitúa na proximidade francesa e para designar a orixe do movemento social e político que se produce co nacemento da primeira grande onda feminista, social e política no século XIX e que continúa con logros importantes representados por enriba de todo pola consecución do voto, do sufraxio, porque é a primeira grande onda que denominamos en xeral, aínda que hai moitos debates, sufraxista, polo peso simbólico que tiña o voto como, aínda que para os anarquistas non valía nada, e sabemos que o voto moitas veces non vale moito, pero era un símbolo de dereitos de cidadanía. Ben, e entón a orixe xa nos leva ao sentido e queda a palabra desde logo foi tremendamente polémica, quero o feminismo,
quen era feminista, quen non era, era aplicada a etiqueta de maneira prexuiciosa, despectiva, tamén levada con orgullo, e igual que hoxe, con distintas formas, pero hoxe segue sendo unha palabra polémica. Pero aí queda, e é importante para a filoloxía, queda a definición no dicionario desta palabra nova, basicamente, sin complicarnos, se pode discutir moitísimo como definila, pero está aludindo a unha corrente de pensamento que defende a liberdade, igualdade, fraternidade e felicidade. Non esquezamos isto. Entón, a creación da palabra rexistra a nova forza da igualdade de dereitos humanos. Mais antes do movemento social e político, houve outras etapas definidas por unha característica esencial, predominante, que, como dixen, sigue presente, aínda que non nos puntos de maior avance da mentalidade ni da vida dos seres humanos, pero sí no pobo, porque o pobo pois camina lento, hai que coñecer o pobo, aínda que o amemos moito, hai que coñecelo para melloralo, e formamos parte do pobo. Houbo outras etapas. A primeira, tendes aí no esquema, a do prefeminismo. Ao que aludín antes, da querelle de femme, denominado así a francesa, que perpetúa a disputa social e que dura nestas cronoloxías que facemos ata fins do século XVIII, no século que a Ilustración e as luces deron paso á razón. A ver se continúa reinando esta señora. Ben, e entón aquí se debatían as excelencias. Son mellores as mulleres ou son mellores os homes? E ben, como na cultura popular toda, onde estamos as mulleres, os homes non valen nada, ou ao revés, este debate de quen é máis e quen é menos. E aí aparece a figura dun galego, Juan Rodríguez de Padrón, a favor das mulleres, da filoxinia, coa súa obra Triunfo de las mujeres. E é que isto que quero dicir, que na cultura galega hai unha importante línea, pois non tan patriarcal como noutras culturas próximas a galega. Ben, pero, por suposto, un patriarcalismo enorme tamén. Unha cosa non quita outra. Aí está a figura de Christine de Pisa, con moitas obras, pero a simbólica, o libro da Cidade das Damas. Esta figura é realmente, nos temas que trata, é unha humanista, polo tanto, unha muller ilustrada, a favor da razón, do sentido, da civilización, do pensamento, e en todos os seus libros, no conxunto dos seus libros, trata todos os temas que seguimos repetindo ata hoxe no feminismo. Entre eles, un de tantísima actualidade como é feminismo e pacifismo. Ben, é unha grande clásica, como todas as que aparecen aí citadas, para min unas máis ca outras, pero e máis simpáticas unhas ca outras, pero todas admirables. Ben, logo está a figura no século XVIII, un pouco posterior, que coñecemos en Galicia, pero que non o lemos moito, que é o chamado Pai Feixóo, Benito Jerónimo Feixóo, este frade galego, autor de Defensa das mulleres. E hai que dicir que é un eclesiástico, pero ilustrado, unha das figuras máis importantes da ilustración en lingua española. Os seus irmáns si escribiron en galego, pero el andivo por outros lugares e escribiu a súa obra en español.
o feminismo galego da primeira grande onda, repite a Feijóo sen parar e ampárase nel, claro, para defenderse, era un frade. Os temas do prefeminismo que continúan nesta corrente ata hoxe, quero numeralos, porque vendes que seguimos debatendo e amplificando os dereitos para as mulleres e para os seres humanos sen discriminación de sexo e xénero, nin outro tipo de discriminacións, que todas están interrelacionadas, pois son a desmitificación de prexuizos, ou seja, de falsidades, a forza da memoria que se fixaba en repertorio de mulleres ilustres, como estamos facendo aquí agora, recordando, a educación como dereito e remedio. Este é o máis importante, porque as mulleres fomos desde as orixes do patriarcado, digo, non antes, expulsadas da instrucción por intereses moi claros, de manternos evidentemente, na marxinación, na exclusión, na escravitude. E hoxe en día, pois, isto tamén ocorre. A denuncia da escravitude, evidente, isto é o máis forte e o básico, sigue sendo hoxe o básico, porque neste capitalismo global que vivimos, hai tamén escravitude, non nos dereitos das constitucións, de moitas das constitucións, pero sí na realidade. É o ideal de independencia. Como vendes, prefeminismo, pero feminismo. Ben, a segunda etapa é a do feminismo orixinario, que se sitúa a fins do século XVIII e está centrado na discusión política. Feitos como a Revolución Americana e a Revolución Francesa, que coñecedes de sobra, e textos de matriz básicos, están postos aí, o da francesa Olympe de Gouges, que escribe brevemente dándolle unha dimensión estritamente política a problemática da marxinación das mulleres, e a británica Mary Wollstonecraft, que no seu libro Vindicación dos dereitos da muller dalle unha dimensión máis complexa, existencial, educativa, etc. Características deste feminismo orixinario recorrentes ata hoxe, e no que quero insistir, e veño a dicir como base. En primeiro lugar, as distintas estrategias de exclusión e inclusión que se poden establecer. Ben, a dialéctica entre igualdade e diferenza, que se utiliza moito, está tremendamente sobada, moi negativamente, penso é un dos problemas centrais da sociedade actual identitarista, xenófoba e non humanista, penso pero que é unha dicotomía, foi o que me fixo pensar máis como resolver isto cando estaba facendo a introdución para a miña tese que publiquei despois neste libro. Non hai unha dialéctica igualdade-desigualdade. Hai uns antónimos moito máis fortes, que son o de igualdade-desigualdade. Ou hai dereitos de igualdade ou hai desigualdade de dereitos. Ben, e logo, outra dicotomía, a de identidade-diferenza. Isto, aquí os debates foron enormes. Que, vista sen esencialismo, na liña do mellor pensamento posmoderno, do mellor, non do pensamento posmoderno superficial e frívolo, pois a diferenza é algo
evidente e mostra para min a riqueza da diversidade humana e demais diversidades, que son, para min, unha das maravillas do mundo, e que compre respetar, e amar e coidar. Creo que é vital e central na actualidade. E logo, a terceira característica, xa se herda da etapa anterior, pero, porque evidentemente, tanto Mary Wollstonecraft como a autora e reivindicadora dentro da Revolución Francesa da igualdade de dereitos de cidadanía, incluindo as mulleres, costoulle a cabeza a Olympe de Gouges. Perdeu a cabeza no contexto revolucionario brutal da Revolución Francesa. Ben, entón, as confluencias coa política xeral ata hoxe están. Quen apoia isto, quen apoia este outro, que partido, que grupo, que sindicato. Ben, e logo está xa apurando, porque é a hora da seguinte actividade, a terceira etapa, que é a primeira propiamente dita do movemento social e político de mulleres, que é a grande primeira onda, a do feminismo sufraxista, ao que xa aludín, que ten como obxectivo a reivindicación de igualdade. Ben, esta onda desenvólvese no XIX e no XX, ao longo de todo o século. E aí están moitos nomes, e aí temos unhas galegas creadoras magníficas, moi diferentes, pero que teñen en común ser mulleres cunha grande autoafirmación e mulleres que defenderon por enriba de todo os seus propios criterios. Ben, e aquí hai persoas que estou vendo coñecedoras, moi ben coñecedoras disto. Aí están, Concepción Arenal, Rosalía de Castro, Emilia Pardo Bazán, postas por orde de idade, orde cronolóxico, xunto a grandes figuras que tamén coñecedes de sobra da defensa das ideas da muller, das mulleres e da humanidade, porque aí está a anarquista Federica Monseni, que nunca se chamou, nin quiso chamar feminista, pero que foi rompendo todas as contradicións, como sabedes, pois a primeira ministra durante a Guerra Civil, a Revolución da Guerra Civil, ministra de Saúde, etc. Ben, logo está aí, vendes, nesta onda, pero avanzada, e traballou por ela no período de entreguerras, entre as dúas grandes guerras mundiais, a primeira e a segunda, a figura de Virginia Woolf, autora de Un cuarto de seu e de Tres Guineas. Tres Guineas xa está traducida ahora a lingua galega e vai sair nunha colección de pensamento, clásicos do pensamento universal en lingua galega. Ben, Tres Guineas é unha obra pouco coñecida, pero nela, e moito máis se coñece Un cuarto de seu, e é moi importante porque en Un cuarto de seu Virginia Woolf reivindica a independencia e a liberdade de criterio para todas as persoas, pero persoal e colectivo, ademais. Pero, evidentemente, de maneira particular para as mulleres, que padecíamos moito máis o control. Ben, eu como se vivise daquela. Ben, porque sabes moi ben, porque cho contaron outras maiores como era iso. Entón, Un cuarto de seu é importante, e non é tan importante, porque isto tamén o quería dicir. Ela sinalou co dedo e dixo, como Xoana Torres, cando foi á universidade, estou agora falando de Virginia Woolf, cando foi á universidade a dar unha conferencia ás mulleres que lle pediran sobre mulleres en literatura e mulleres en novela. Entón, ela
empezou en todo o contexto, porque claro, senón as mulleres quedaban fatal, fronte a riqueza da creación masculina. Entón, ela era unha pensadora, como son en xeral na línea británica, contextual e integral. Entón, como ela despois decía, con ironía e humor, díxenlles suavemente que bebesen viño e tivesen un cuarto propio. Pero isto que dixo con grande ironía, porque a comida das mulleres era moi austera, moi mala nos coles, comparada coa riqueza da comida dos homes, estudantes e profesores, en algunos casos. Estaba de novo aludindo á pobreza, coa que nos visten ou nos queren vestir as mulleres no mundo. Ben, entón, isto é o que ela dicía, e Xoana Torres volve a dicir, madura o acio, beberás o viño. Non, pero que hoxe, por imitación asimilista do prototipo masculino dominante, póñense a fumar. Que decir, Virginia Woolf fumaba, que eso lle gustou, probou e gustoulle, e tamén bebía un pouco, pero non era alcohólica. E hoxe en día un dos grandes problemas de saúde das mulleres, a pouca utilización da cabeza, pois nos botellóns e todas esas cousas. Digo porque, claro, se facemos... É que o dixo Ana Torres, a beber viño. Non, ela di outras cousas. Por eso hai que aprender a ler poesía e saber o significado. Ben, e supoño que xa é hora. E logo está o feminismo vinculado ao antifascismo. Ela estaba casada cun xudeu, Leonard Woolf, no contexto en que publica en 1938 Tres Guineas. E logo xa ven a cuarta etapa, onde, como dixen, non dixen nomes, pero están nas publicacións por todas partes, e aí, eso sí, non podo non acabar sin decir cal é o obxectivo principal desta cuarta etapa, segunda grande onda do 20, a partir, sobre todo, da Revolución do 68 e do actual 21. E é a procura da autonomía, ou seja, da autonomía, da independencia, como lle queráis chamar, do criterio propio e da vida propia, e a investigación profunda sobre as diferenzas, empezando por corporais, e aquí é importantísimo, por exemplo, a medicina. E, non digo máis, a liberdade que nos guíe, e grazas. Grazas por estar aquí e grazas por facer. Moitísimas grazas, Carmen. Sinto que o tempo, como sempre, en estes casos vai, e non quero eu contribuir a... Como andaremos por aquí, teremos ocasión de comentar e de falar. Moitísimas gracias. Creo que temos xa un bo marco para poder avanzar nas distintas mesas. Pasamos, entón, se vos parece, para non ir acumulando tempos, a segunda, antes do descanso. A visita ao centro, María Xosé. A visita ao centro de documentación. No, visita, pero facemos desde aquí, non? Hai visita virtual. Hai que me entraba ahora unha cosa. Non, eu decía nada, todo é virtual agora. Sí. Son moi física e material. Sí. Ben, bo día, Susana. Bo día a todas. Susana vai a facer a presentación
dos fondos do CEDIF e ela é unha experta en documentación, diplomada en Biblioteconomía e Documentación pola Universidade da Coruña, é licenciada en Documentación pola Universidade de Salamanca, máster en Información e Documentación pola Universidade Carlos III de Madrid e ten unha trayectoria persoal con proxectos vinculados á organización e recuperación da información, a implantación de sistemas integrados de xestión bibliotecaria e as ferramentas de difusión cultural. Dende o ano 2005 traballa como técnica de xestión documental do Consello da Cultura. Actualmente está adscrita á biblioteca, desempeñando labores relacionadas ca xestión das coleccións, accesibilidade e difusión e atención ás persoas usuarias. Entre as súas liñas de interese destaca a incorporación da perspectiva feminista aos procesos e estándares de descripción e organización da información. Como vemos, ten unha moi boa preparación. Creo que algo que a mí me gusta tamén insistir, se se me permite, é que sin as documentalistas, sin que no Consello foron e siguen sendo fundamentales, non se tería avanzado. Pero pasa igual nas bibliotecas públicas, nas bibliotecas universitarias. É dicir, sin ese corpo de documentación non teríamos chegado ata onde chegamos. Entón, o meu agradecimento na figura de Susana Guitar a todas as profesionais do mundo das bibliotecas e da documentación, os arquivos, que tanto nos axudan a recuperar esa memoria e a poñer en valor e tamén a difundir ben o que se fai, non? E o que ela nos vai a presentar precisamente é esa labor fundamental desde o Consello de poñer en valor os fondos, recuperar a memoria, e ela o explica moi ben. Así que llevo a palabra. Gracias por estar aí. Grazas, María Xosé. Grazas tamén por convidarme a estar aquí presentando os intríngulis da documentación, que sona moito no meu currículum de documentación. Ao final sempre é un traballo un pouco invisible, digamos, porque estamos clasificando, sempre falando do mesmo, de clasificar, de organizar, pero é importante clasificar, organizar para despois poder recuperar e difundir. Como xa comentastes antes na inauguración, este proxecto leva moitos anos levedando. Empezou coa recollida de documentación dende a Comisión de Igualdade, grazas a María Xosé e a Marián, moita máis xente, especialistas. E agora chegou o momento de difundilo en liña, que sempre foi o obxectivo final. Sempre estuvo accesible aquí para consulta en sala, pero a intención sempre foi atravesar os muros e que poidera facerse dende todas partes. Falando do proxecto, iniciouse, utilizando unha metáfora moi fácil, iniciouse no ano 2005, como digo, pola Comisión de Igualdade, iniciando a recuperación da produción das mulleres en Galicia. Colaboramos sempre a área de documentación para intentar clasificar e organizar, un pouco describir, digitalizar todos os procesos que son necesarios para conseguir unha difusión ao final. No ano 2000, o Consello da Cultura Galega aceptou a proposta da Comisión Asesora do CEDIF de poñer estes materiais en liña, porque xa había un volume moi considerable deles digitalizados. A ferramenta escollida para facelo foi un programa de difusión web e xestión de arquivos que se chama Atom,
que nos utilizamos tamén para xestionar información, documentación interna, pero a súa maior virtude é a difusión web. Para poñer en liña estes materiais, fixemos migración de datos, unha migración sempre complicada, pero como aquí sempre traballamos con estándares, aínda que foran bases de datos locais ou ferramentas máis humildes, sempre intentamos estandarizar a información. Entón, o proceso de migración implicou moito traballo de planificación, a automatización é sinxela, pero despois tamén implica unha revisión desa migración de datos, porque por moi compatibles que sexan os sistemas, sempre pode haber algo que queda descolgado. Entón, neso levamos dende o ano 2020, xa para planificar todo este proxecto fixemos un cronograma de traballo por entregas. En abril presentamos os materiais de 11 organizacións, xa os vistes, imagino, polo web, e hoxe imos publicar ao longo do día, cando saia daqui, outras 10 organizacións que, bueno, será a segunda entrega e temos prevista outra máis para finais de ano. A ver, disculpad un momento. Tranquila. O meu traballo sempre é máis dentro cos documentos que fora. Ben, o tipo de materiais non me vou parar moito porque ademais agora imos un pouco fora de tempo, pero o tipo de materiais que hai nesta colección é importante porque son únicos e irrepetibles. Digamos que a produción do movemento feminista organizado en Galicia, esta colección recolle documentación interna das organizacións que non pode, non foi creada para conservarse en ningún sitio, simplemente as persoas e as organizacións que a produciron entenderon que era importante e decidiron guardala na súa casa ou nalgún local. Co cal, aí está a relevancia, de feito, de que non é documentación que se distribúa por canles habituais que podamos comprar ou se poida distribuir nunha distribuidora. En documentación chamámoslle documentación, hai documentos efémera, forman parte de ese tipo de documentos, por exemplo, as pancartas que se fan para un acontecemento concreto, pero mellor a moita xente non se lle ocurriría guardalas como documento informativo ou como representación dun momento concreto. A intención da mesma non era que perdurasen no tempo, digamos. Entón, aí tamén entraña esta heteroxeneidade de materiais que ides ver na exposición, unha mostra. Entón, aquí voume centrar máis na ferramenta de difusión web. A dificultade que entrañan, por unha parte, é a ubicación no tempo, porque moitos deles non están datados, entón require unha labor de investigación para mediante outras fontes, como a prensa, por exemplo, porque podemos ter un adhesivo que só ten unha imaxe e un lema e non sabemos de que ano é. Entón, datar eses documentos ás veces é complicado, pode haber algún erro. As documentalistas en xeral non tendemos a non poñer nada do que non teñamos ningún indicio, pero pode que algún se escape. Entón, aí está a parte da necesidade da colaboración con vos, unha vez que estea posta en liña, para completar datacións, para completar datos que mellor non coñecemos, vos puidestes vivir nese momento, ver eses materiais, sabedes relacionalos no seu contexto, non? Ademais desta colaboración, tamén sería importante conseguir referenciar moitos máis materiais que enriquecesen esta colección. Non para custodialos no Consello, sino para
saber localizalos, saber onde están, e se alguén está investigando un tema do que nós temos unha pequena parte, poidamos indicarlles pois, onde poden acudir para completar a súa investigación. Por exemplo, facer rede entre distintas organizacións, persoas, e así recuperar a memoria en movimento de, como lle chaman aquí, o proxecto. Vale. Non me vou estender máis nisto, vou vos ensinar a aplicación, a ferramenta, darvos algúns consellos a hora de consultalo simplemente para que se xa máis sinxelo, porque ás veces a terminoloxía arquivística ou en bibliotecas a mí parece máis amena, pero ás veces faise un pouco árida. Entón, a colección está integrada no arquivo do Consello da Cultura Galega, no programa Atom, que vos comentei antes. Esta é a imaxe principal e vou entrar directamente en ensino de aí, porque creo que é máis rápido. Vale. Esta é a páxina principal, a interfaz. Como importante sempre, neste caso, neste programa, a barra da dereita. Sempre parece que só estamos, se abrimos, estamos nesta páxina e non hai nada máis, pero a barra da dereita en Atom sempre descubre información cara abaixo. Entón, temos o logo do Consello da Cultura Galega que funciona como botón de inicio. Sempre que nos perdamos, unha vez que entramos dentro das tripas do programa, podemos darlle o botón e volvemos a esta páxina. Nesta inicio temos a caixa de busca global con varias ligazóns nas que podemos acceder directamente, por exemplo, os obxectos digitais. Obxectos digitais son tanto nados digitais, documentos nados digitais, como digitalizacións. Pode haber rexistros gardados que non estean digitalizados por cuestións de dereitos de autor que non se poden difundir, pero todo o que está digitalizado pódese acceder directamente dende aí. Volvo ao inicio. Despois da primeira caixa de busca, hai un apartado de fondos e coleccións no que estaría o Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos. Poderíamos entrar directamente dende aí, sen necesidade de navegar por outro lado. Máis abaixo hai un apartado que se chama No Foco, que colgamos aí noticias de actualidade sobre os fondos, digamos. Neste caso está a primeira noticia do mes de abril, e despois están os formularios de consulta ou produción de documentos por si queredes contactar con nós. Vale, para iniciar, imos entrar directamente na colección da que estamos falando, que está dentro do Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos. Como vedes, a imaxe xa cambia un pouco e é un pouco máis simple. Como opcións de busca e recuperación, vou vos plantexar 3 opcións. Creo que poderíase facer unha exploración da colección completa. Eu creo que a hora de investigar nunha base de datos en xeral, primeiro é importante coñecer que podo atopar nesa base de datos. Para iso é moi útil facer primeiro unha navegación por todos os rexistros para ver que tipo de información está recollida, que tipo de documentos podo atopar, porque se non ir así, igual intentamos buscar algo que no fondo non vai estar nesa base de datos. Para isto é útil explorar a árbore xerárquica, porque os fondos están clasificados polo cadro de clasificación. Dende o Centro de Documentación de Igualdade de Feminismos está a documentación do movemento feminista organizado en Galicia, e dende ese descargamos, colgan os fondos de cada unha das organizacións que conforman esa colección. Si imos desplegando as frechiñas, vemos, por exemplo, a Asociación Galega da Muller ten todos estes documentos colgados. A maneira de, ir un a un igual é demasiado,
pero mirar como está para ver a información que hai, cando está marcado en gris, na árbore xerárquica é importante. O documento no que estamos é o que está marcado en gris. Os que están en branco, non. E a barra de dereita, importante, porque teño que baixar para ver o documento. Teño marcado este documento que é por unha lei de divorcio que non discrimina a muller. A estructura sería esa, a árbore xerárquica, a imaxe, dende a que podemos acceder directamente, abrila. Se tuvera máis páxinas, pois veríamos o documento completo, neste caso é unha imaxe única. E debaixo da imaxe temos a descripción cos datos da organización creadora, o tipo de documento que se trata, as persoas, se houvese máis persoas ou entidades que asinan ese documento, por exemplo, ou que formaron parte desa iniciativa. Neste tipo de navegación xeral, ás veces tamén facemos achados casuais. Igual non estamos buscando algo, pero porque non sabemos que existe. Entón, o navegar por todo pode darnos unha idea ou ampliar a nosa investigación. Tamén así vemos, por exemplo, os patróns de como están clasificados os documentos. Si queremos, por exemplo, neste caso, por exemplo, vemos que está clasificados por tipos de documentos nas materias. Poderíamos ir a buscar tipos de documentos se queremos facer unha letra dunha canción para unha manifestación. Temos un documento que son, o sea, un tipo de documento que son cancións, letra, e atoparíamos os rexistros que conteñen pois letras de cancións. Baixando para a dereita vemos a imaxe e a descripción do rexistro, e se entramos no documento temos a letra da canción. Bueno, a parte de exploración sería para a toma de contacto e para achados casuais unha opción bastante importante. Despois, outros tipos de busca sería podemos facer unha busca global ou unha busca moito máis concreta. Na busca global sempre partimos dun termo e imos filtrando a información ata chegar ao documento concreto. Poderíamos buscar do 8 de marzo, por exemplo, que documentos hai que inclúan os termos 8 e marzo. A busca, o programa faino por texto completo, co cal, se está no rexistro, nalgún lado, aparece 8 e marzo, buscaríanos, o sea, recuperaría eses rexistros. Digo que é global e podemos pasar ao concreto porque na parte esquerda temos os filtros para poder concretar máis a busca. Por exemplo, se limitamos polo Centro de Documentación de Igualdade e Feminismos, xa que isto é de todo o arquivo, podería haber máis materiais do 8 de marzo noutras coleccións. Limitamos polo CEDIF, entón iríamos en concreto os materiais de CEDIF sobre 8 de marzo. Para facer buscas máis específicas, a caixa de busca funciona como Google. Entón, se queremos facer unha busca literal, teríamos que poñer 8 de marzo, literalmente. E seguramente os rexistros que atope sexan menos. No caso do CEDIF serían 37 en vez de 47, por exemplo. Despois, a visualización de información é moito mellor que naveguedes vos cando poidades, pero pódese ver en lista, o sea, en imaxe, uns datos moi concretos de título, tipo de documento e organización, ou senón visualizar por cadros, que ás veces é máis amigable e máis fácil seleccionar o que queremos
Tamén é recomendable buscar noutras linguas. Por exemplo, 8 de marzo pode estar escrito, pode haber materiais que sexan noutras grafías ou noutras linguas. Se poñemos marzo 8, tamén aparece un resultado. Todos estes resultados que atopamos podémoslos ir guardando no clip da dereita e despois permite exportalos. Imos guardando no portapapéis e podemos exportalo despois para ternos unha lista coa documentación que nos interese. Vale, e se queremos facer buscas máis concretas ou temos datos máis concretos, queremos centrarnos nunha época concreta, por exemplo, poderíamos buscar na busca avanzada limitando a busca por título, por materias ou por lugares, por exemplo, pero por título vou non limitar xa centrándonos na colección do CEDIF nun intervalo de datas, por exemplo, que sexa dos anos 80. 1980 a 1989. Se buscamos o 8 de marzo nese apartado, xa directamente nos recupera todos os rexistros no intervalo de que teñen data de 1980 a 1989. E se sabemos o ano, tamén podemos recuperar a busca e limitar só por ese ano. Co cal do ano 1980 só temos este cartel, por exemplo. Non é un cartel, un díptico da Asociación Galega da Muller do ano 1980. Ben, eu creo que pola miña banda vou parar xa, porque se non empezo a navegar e o importante é que vos o fagades dende a casa. Con estes pequenos consellos eu creo que non vos ides perder. Importante mover a barra lateral para ver a pantalla completa, porque sempre está o rexistro cando buscamos, ten que estar seleccionado en gris. Despois temos a imaxe e despois temos a descripción con todos os datos que meteron as compañeiras. Usar as comiñas para buscar frases exactas, se queredes. Non vos dixen que hai unha guía de uso, está no apartado de información. Estamos preparando tamén videotutoriais, que sempre son máis amenos. E, se non, pois consultades nos anos, que tanto Marián no CEDIF como a min na biblioteca, o que queremos é que naveguedes pola colección especial en FOG e que vos sirva para os vosos intereses. E nada, moitas gracias. Moitas grazas, Susana, por adiestarnos mínimamente na navegación. O eu navegar, creo que navegar nas ondas dese mar azul. E a verdade é que a min, permitídeme esta cuestión sentimental, me produce unha tremenda alegría ver isto, que o movimento feminista en Galicia teña esta base posta. Creo que é unha experiencia e un traballo pioneiro, non? Entón, me gustaría facer un chamamento ás que estades aquí e ás que coñezades a que calquera cousa que teñades que moitas veces se tira ou que non se sabe que facer con ela ou que non se valora, pois xa sabedes a onde mandalo. Aquí lle dan bo uso, rastrean, Aquí valoramos. Valoran moito, e eu creo que esa é unha contribución fundamental. E que en eso
tamén o feminismo galego en estes momentos é pioneiro en España e quizáis no resto do mundo con este sistema, non con outros. Entón, todo o que podamos facer para que esta bola non só fermente, sino que deseáis esplendorosa e que teña algo que non lo faga chegar aquí. Penso eu, non? Sí, sí. Ainda que elas dirán que sempre temos moito Sempre, traballo, que non sempre sei hai que, cola. pero o Consello ten que seguir poñendo persoal para esta navegación que vai a ser o futuro, non? Para do que non se pode pasar, porque hai que airear os arquivos e o que está aí e recoller todo. Bueno, pois, gracias. Ahora desconectamos 10 minutos porque vamos un poquinho tarde para que non se nos bote encima o tempo das 2 mesas que quedan. Gracias.
tempo, pasa o tempo. Isto está feito no 2017. De verdade, estamos no 2026. Xa pasaron 6 e 3, 9 anos. É terrible isto, Increíble. E ya estás jubilada. Que xa estou jubilada. Eso xa foi tempo, María, porque teño dentro dun mes cumplo 76, mira, e xubilaimos 64, mira canto vai, 12 anos. Que sorte, os 64. Que sorte, dice ahora. Xubilaimos 64, empecé a traballar aos 20. Claro. Tamén vos digo, Es que igual, daquela era así, É unha chulería que só vos podes permitir as profes. Si, eso é verdad que non lo, daquela non lo... Que me dera porque nin. eu traballei e estudiei ao mesmo tempo. Entón, daquela que teño esas cousas, verdad? Está enchufado isto. Non o sei, pero non sei. Non. Si lle das aquí. Pero hai que darle aquí. Non, xa está. Ah, Cando queiras. sí, xa podemos comezar. Bueno, pois bo día e moitas gracias. Continuamos ca sesión do programa como estaba previsto despois de escoitar a Carme Blanco, que tamén nos ilustrou, e a Susana en como navegar. E quero citar aquí que é moi importante que as mulleres teñamos arquivos. Moi importante. Porque o recurso á historia oral, que é unha das metodoloxías máis utilizadas, e moi especialmente no período que nos toca a nós falar, é importante, mais é verdade que ca idade o disco duro garda o que quere e explica o que pode. Sobre todo para evitar sufrimento, non? Por tanto, ter arquivos propios desto que tamén facemos as mulleres, que guardar nas nosas casas e nos nosos fallados materiais que agora están aquí. E, por tanto, eso foi importantísimo e todo o traballo feito por mulleres, porque as documentalistas e bibliotecarias, maioritariamente, por non dicir unánimemente, foron mulleres. Entón, eu quero agradecer ao Consello tamén e a CEDIF que delegaran min un período, o malva que tinxía o ceo, frente á negrura no que no Estado español nos tocou vivir, aquelas persoas que nacimos nos anos 50, en toda a súa amplitude, por dúas razóns, porque a memoria non nos foi transmitida por terror, a non ser no exilio, que sí existía esa memoria, en primeiro lugar, e, en segundo lugar, porque tuvemos que ir descubrindo que efectivamente esa memoria existía. Existía en todas aquelas mulleres republicanas, que, se non foron asesinadas ou exiladas, guardaron nas súas casas ese acobillo que pouco a pouco foron transmitindo, a pesar do terror, non? Por eso houve memoria. E a partir dos anos 70, pois moitas cousas houve que reconstruílas, porque agora, gracias aos estudios feministas, sabemos, pero naquel momento sabíamos bastante pouco. Por tanto, o período de 1975 a 1985, do que van a falar as dúas compañeiras que están comigo, foron, digamos, por un lado, fíos tecidos desde a República e desde a memoria, desde a resistencia e desde a loita na dictadura, que a houbo, pero casi que houbo que coselos todos a partir do momento en que pudemos falar de liberdade, en que poidemos falar de liberdade. E estes novos tempos que se inician no 76 hasta o 85 van a formar novas loitas, loitas que comenzan, en primeiro lugar, ca loita polo dereito ao divorcio, porque hasta ese momento as mulleres eran adúlteras, os homes non, as mulleres sí. E, por tanto, hubo que empezar por aí a camiñar en reivindicacións que se foron ampliando, abrindo un abano tan grande de ser persoas de pleno dereito como vivimos hoxe, inda que seña necesario defendelo, non? Eso trouxo como consecuencia manifestacións e loitas que sempre combinaron a reivindicación ca felicidade e a alegría. Vou a facer referencia aquí, por si non tedes memoria, e sobre todo as máis novas, de algunhas cousas que cantábamos. Manolo, a cea, fala ti solo, se non quedas sin cear. Era así, cantando, evidentemente. Era así. Queremos camiñar tranquilas de noite e de día sin medo a violación. Ou imos queimar a conferencia episcopal por machista e patriarcal. Todo eso ven deses anos, 76, 77, 78, que eran as cantigas,
que logo, bueno, pois culminaron e se seguiron, e aínda hoxe as concentracións e manifestacións feministas teñen esta búsqueda de felicidade que ten que caracterizar a nosa vida. E se foron conquistando dereitos, o dereito de divorcio, a mudanza na legislación, concretamente no Código Civil, para algo tan simple como poder asignar e poder ter unha conta propia, ou a partir da maioría de edad tela aos 18 anos, porque as mulleres non eran maiores de edad nunca. Dependían de un marido, ou de un home, ou de un convento. E, por tanto, mudaron moitísimo as vidas. Eu quero aquí facer referencia só, porque éramos tantas e tantas que quero facer referencia aquí só a 3 que xa non están e que abriron camiños en espacios moi difíciles de abrir. Quero referirme a 3 axentes de economía doméstica, así se chamaban, porque non eran funcionarias do servizo, eran axentes de economía doméstica, inda que a súa titulación fora exactamente igual que os seus compañeiros. Quero facer referencia a África Leira, a Mita, María del Carmen Álvarez e a Pencha Santas Marinas, que conseguiron que as mulleres traballadoras do campo e do mar foran traballadoras, porque non existían como traballadoras. Quero falar tamén de toda a construción de un movimento, evidentemente cos seus problemas e dificultades, porque foran épocas en descubrir se a dupla militancia era válida ou non, se as mulleres podían militar no movimento feminista e nas organizacións políticas. Foron épocas de falar de o diferencia da igualdade, o feminismo da igualdade e o feminismo da diferencia. Por tanto, de debates importantes que logo despois nos permitiron construir mundos comuns. É dicir, e de empezar a plantexar, despois da loita polo dereito ao divorcio, os dereitos sexuais e reprodutores e outras sexualidades, a propia e outras que as mulleres tiñan e querían reivindicar. Dereitos económicos, salarios que se manifestaron en loitas sindicais importantes na confección, no mundo da cerámica, na conserva, porque, como dixo, e non o digo eu, como dixo o historiador Carmona, Xoán Carmona, a revolución industrial en Galicia ten nome de muller, desde o mundo do tabaco hasta o mundo da conserva. Por lo tanto, todo eso se foi construindo entre os anos 75 e os anos 85, todo eso, e por eso ahora estamos aquí, e por eso temos 50 anos, non? A sororidade a herdamos do 19, porque a practicaron Concepción Arenal e Juana de Vega, entre outras. Xa heredáramos ese tema, pero hubo que descubrilo, que tiñamos referentes e que tiñamos herdanza, non? E só quería rematar a miña intervención para dar paso ás outras dúas compañeiras que teñen que falar con esta pequena publicación que se fixo no Museo do Pobo Galego no ano 2017. O Museo do Pobo Galego ten un arquivo importante de mulleres, porque se fixo un vaciado de toda a prensa, de toda a hemeroteca, cos temáticas de mulleres, que está en línea. E, como consecuencia deste traballo, na celebración dun 8 de marzo, que se fixo no museo, pois se fixo esta pequena publicación, e quería facer referencia ás pioneiras que nos precederon, porque temos referentes, incluso as que xa temos unha edad temos referentes. No ano 1966 se publica unha revista que se publicaba en Madrid, Signo, ten un número extraordinario dedicado a Galiza. Nesta revista, María Xosé Queizán escribe xa sobre a muller galega e di, María Xosé Queizán, neste artigo, que, como vedes, ten varios dibuxos de Castelao e fotos de Manuel Ferrol. Estamos falando do ano 66, en plena dictadura, non? Dice María Xosé Queizán: podería falarlle de algunhas grandes mulleres galegas, de Rosalía de Castro, a nosa querida poeta, de Emilia Pardo Bazán, que parece que non soa ben citalas sin porlle dona, de Concepción Arenal, da Baruda María Pita ou de María Valteira, a da Saya Leda. Mais isto só serviría para demostrar que en Galicia houve mulleres que pola súa sensibilidade, intelixencia ou valor conseguiron pasar a historia, cousa moi loable. Si partimos de que a historia está feita por e para os homes, e que a muller non fixo senón de báculo na sombra, ou de escada para que o home dera logrado o grau de desenvolvemento que neste momento posúe. Evidentemente, isto está versionado en galego porque no 66 na revista Signo saliu en castelán, obviamente, non? Isto decía María Xosé Queizán. E noutros documentos que tamén
están no Museo do Pobo Galego para que podáis investigar, fago referencia dos panfletos. O importante que é guardar os papéis eses, que son volandeiros para votar nun momento, non? A Asociación Galega da Muller, a Secretaría da Muller das Comisións Obreiras e as Feministas Independentes, no 8 de marzo do ano 1979 reivindicaban dereito a un posto de traballo, non o despido das mulleres en razón do seu sexo, igualdade na prestación da Seguridade Social, equiparación laboral na Seguridade Social para traballadoras do servicio doméstico e acceso a todos os postos de traballo en igualdade de condicións cos homes. Mais 3 anos despois, ese mesmo día, Móvete con nós, comparsa móvil, 7 de marzo, convocada por HM, polo Grupo de Mulleres da Universidade, Mulleres Area, MNX e Secretaría da Muller de Comisións Obreiras, se reivindicaba porque queremos unha maternidade responsable, legalización de anticonceptivos a cargo da Seguridade Social, información científica e clara dos distintos métodos anticonceptivos de especialización do aborto. Fixadevos en que pouco tempo se iban dando pasos importantísimos na conquista de mulleres libres aquí na Galiza. Ben, estes foron eses anos e seguimos camiñando e seguiremos, pero que tamén as mulleres novas e as persoas novas, porque tamén o movimento feminista precisa de homes que sean feministas, cambiar o mundo para buscar a felicidade, precisa da humanidade no seu conxunto. Por tanto, tamén esta reflexión vai pa eles que poden cambiar as súas actitudes e as súas cabezas e os seus pensamentos. Voulle dar a palabra, e por este orden, a Marián Mariño Costales e Raquel Fernández Reguera. Marián Mariño Costales é antropóloga feminista e un dos piares do CEDIF. Quero decilo, e me vai a permitir que o diga, claro. Con Marián Mariño empezamos a traballar no ano 2005. No 2004 empezara o que vai a ser Grupo de Igualdade como só grupo de traballo. E quero facer referencia aquí. En un ano se conquistou ser unha comisión do Consello da Cultura Galega e hoxe é un centro de investigación e estudos feministas, non? Bueno, pois Marián é un dos piares, desde 2005, dese traballo fundamental. Hainas imprescindibles, ela é unha delas. Licenciada en Filoloxía con grado no ano 1999, investigadora... Filosofía. Filosofía, sí. Me faltaba. Filosofía, sí, perdón, o teño aquí, Filosofía, con grado no 1900, sí, porque ademais sei que eres, antropóloga. No ano 99, investigadora en Antropoloxía Social, técnica documentalista, pola Comisión de Igualdade desde a súa orixe, 2005, traballa desde unha perspectiva feminista na que instrumentaliza a teoría, as redes sociais na investigación e no laboral. Raquel Fernández Reguera, que eu xa non me lembraba, que sí que me entrevistou, porque ter edade o que ten, agora te entrevistan, non? Graduada e máster en Historia Contemporánea pola Universidade de Compostela, as súas liñas de traballo son feminismos e movimentos sociais, traballo político das mulleres na transición, traballo de fin de maestrado o movimento feminista organizado na Galiza durante a transición 1975-1983, que recibiu o Premio da Valedora do Pobo no ano 2022. Por tanto, Marián, tes a palabra, media hora, e despois ti, Raquel, e moitísimas grazas. Bueno, pois comezo o que vos vou a contar. Decidín titulalo Feminismos en mapas, Galiza 1975-1979. E este corte é un corte herdado que decidiran Raquel e Eni Antelo, que era que estaba previsto a que primeiro se encargamos que falara desta primeira etapa, e las acordaron a quen llevando un saúdo tamén a Enia, así que nos está escoitando, que non o sei, do outro lado do Atlántico. E, bueno, a mí me pareceu fantástico o corte que fixeron, e así continuamos. Eu me encargarei únicamente desta etapa. E a miña intención é mostrar moi sintéticamente as formas de organización, loita e cuestións abertas polos feminismos en movimento nese intervalo, comezando efectivamente por 1975.
que nos traslada a un contexto no que a nivel internacional os feminismos en movimento xa están situados contra o androcentrismo e o patriarcado. Denunciaran o remoto e a actualidade destas estructuras, a súa continua produción e reproducción para a preservación dun status quo que se quere dominante nas relacións sociais, que obstaculiza e modula o sentido crítico da especie humana. Perdón. Vale. Mira, da especie humana, nas súas producións sociais, económicas e culturais, e determina marcas bisexuadas dos corpos que se constitúan en piares materiais e simbólicos do definido como masculino e feminino, e natural, social, política, espacial e sexualmente diferente e necesariamente complementar. Establece, ademais, espazos, valores e normas diferentes e diferenciadas que determinan para as persoas debidas en muller nas relacións lugares de dependencia e co inferior valor social que para as debidas home. É o mesmo contexto no que nas redes de goberno occidentais non cuestionan o patriarcado, están cada vez máis ao servizo do capitalismo e a globalización económica, social e cultural, e onde a internacionalidade representada pola ONU, da que España fai parte, sorprendida polos feminismos en movimento, declara para 1975 o inicio do primeiro decenio da muller, a súa emancipación e as posibles consecuencias da mesma sobre a orde social, política e económica. Mostra así un problema que afecta a ordenamentos que se definen demócratas e que as feministas interpelan. A declaración inflúe a nivel Estado na articulación das primeiras jornadas de liberación de la mujer en Madrid, onde mujeres feministas e non falan da situación da muller na sociedade, na educación, na familia, no traballo, nos barrios e no movimento feminista. Sucede isto nun Estado no que as redes de goberno contan cun protagonismo dictatorial que agoniza, morre e tamén ten lugar na diminución de medo a participar en propostas para o cambio con consecuencias na emerxencia de organizacións feministas en Galiza. Unha Galiza na que a maioría da poboación reside en pequenas concentracións urbanas dispersas por todo o territorio. Este é un mapa de 1979, pero o aspecto que podía ter 1975 é moi semellante. Entón, concentracións urbanas pequenas, dispersas por todo o territorio, cunha estrutura económica basicamente agraria, gandeira e pesqueira, con tendencia baixa, en favor do medre de áreas metropolitanas máis dependentes do desenvolvemento industrial e do sector servizos, e máis abondosas na franxa atlántica, como ben se pode ver, ca na miña. Me refiro a do Miño, claro. Aquí, mulleres maioritariamente situadas na ilegalidade en marcos dunha clandestinidade que medrara contra o franquismo, a prol de relacións sociais igualitarias e democráticas contra os imperialismos, contra o capitalismo, na loita de clase, na loita anticolonial ou pola libre expresión dos povos, que constatan o diferencial Galicia nun conxunto dun Estado que prefiren descentralizado, que maioritariamente adoptan o galego como lingua vehicular e conectadas con outros movimentos sociais, toman consciencia de que a loita contra o sistema dos sexos dominante require do desenvolvemento de accións, pensamento e prácticas específicas e deciden implicarse nun proxecto común. Establecen contactos empregando vías legais e clandestinas, espazos propios como vivendas, oficinas de traballo, locais de ocio, perruquerías, e non lugares como mercados e encontros na rúa. Teñen como efecto, en 1976, a presentación pública da Asociación Galega da Muller no mes de maio en Compostela, con unidades activas nas cidades principais da costa atlántica, en Lugo e Ourense. Contan cunha xunta xestora para se coordinar. Son mulleres de clase media, de diferentes idades, niveis formativos, opcións sexuais, nais traballadoras, obreiras, estudantes, retornadas, casadas, separadas, solteiras, emparelladas, viudas, en fin, moi diversas. Dan forma a unha novidosa plataforma de loita contra o patriarcado na Galiza, interconectada cos feminismos activos no conxunto do Estado e alén. Para se identificar, HM expresa a independencia das inxerencias dos homes, dos gobernos, das administracións, da Igrexa Católica e das organizacións sindicais e de partido de esquerdas e ou nacionalistas de dimensión estatal ou galega na que a maioría militan e por iso son coñecidas como doble militantes. A minoría restante súmase a HM como autónomas, por iso son chamadas independentes.
Fronte ás clásicas estruturas piramidais, propoñen lóxicas de funcionamento asemblearias nas que todas se podan expresar e ser escoitadas, na que as tomas de decisión sexan colectivas, propoñen rotación de cargos e a creación de grupos de traballo de finanzas, edición, deseño, impresión ou difusión e comisións sectoriais atentas ás necesidades de cada momento. Fan tamén traducións para que as achegas críticas feministas cheguen ao maior número de activistas e formen parte dos seus debates internos e das súas expresións no espazo público. Tamén no mes de maio preséntase a Asociación Universitaria para o Estudio da Problemática da Muller en Compostela. Aí vai desmarcado en amarelo, triquitri, en Compostela. Aprobou un programa no mes de novembro. Busca introducir perspectivas feministas ás diferentes áreas de investigación e na vida universitaria. Por outro lado, a emerxencia dos feminismos organizados, o temor á perda de militancia, a necesidade de se adaptar aos chamados internacionais e as perspectivas de participación abertas ante unha esperada democratización do Estado, interveñen no feito de que neste ano, no 76 e en sucesivos, organizacións de partido e sindicais promovan nas súas estruturas a creación de unidades específicas. Reactívanse, no caso do PC, as unidades do Movemento Democrático da Muller Galega en Vigo, Ourense, Ferrol e Lugo. No mes de novembro preséntase como organización feminista. Tamén na rede do PC créase a Asamblea ou Secretaría, que está escrito visto escrito das dúas maneiras, da Muller de Comisións Obreiras na Coruña. Está centrada na situación das mulleres en contextos obreiros. Pola súa banda, o Movemento Comunista en Galiza crea unha estrutura de mulleres con presenza en Vigo, Pontevedra, Ourense, Vilagarcía, Compostela, A Coruña e Ferrol. A nivel interno e no espacio público, a actividade das organizacións é intensa. A prensa, nos anos que nos ocupan, dá conta de convocatorias e accións locais e nacionais públicas ou propias para o debate e toma de decisións e con os seus reclamos dan conta das continuas represións das que son obxecto na rúa por parte das forzas do orde público, recollen debates en contra e a favor delas, casos de violencia que remiten a un sistema coidadosamente ordeado con lóxicas de control e a outro control moi rigorosas, que legitiman a dominación e o uso da forza no social, no económico, no político, na rúa e na casa, por parte de familiares, amizades, veciñanza, compañeiros de traballo, de estudos tamén, compañeiras, sí, tamén, que as consideran tolas, excéntricas e pervertidas, cal como as definirá o franquismo. Individualmente e en conxunto reclaman a legalización de organizacións feministas e o cesamento das persecucións, represións e amnistía para as detidas por delitos tipificados como propios da muller. Entenden a educación como transmisión de información dentro e fora da organización e dos centros de ensino. E, en xeral, denuncian as discriminacións das que son obxecto as mulleres polo feito de selo en todos os espacios e ámbitos de relacións sociais. Non sen diferenzas, fan campañas por a abstención ao referendo que aprobaría o proxecto de lei de la reforma política no mes de decembro. Aquí puse un exemplo no que se une a Asociación Galega de Consumidores, de Consumidoras, AGEP, Movemento Democrático da Muller e a Asociación Universitaria da que falamos, pedindo a abstención no mes de decembro. E é o mesmo mes no que a condea por adulterio contra Emilia Díaz, coñecida como adúltera de Vilaxoán, provoca que a AGM convoque unha manifestación en Pontevedra na que mostra os seus desacordos coa sentenza, manifestan inculpacións, reclaman a despenalización dos delitos por aborto, prostitución, adulterio, venda e propaganda de anticonceptivos e reclaman o divorcio. E con isto chegamos ao 77. Os feminismos continúan diversificándose. Cada unidade activa evoluciona en forma propia. Os intereses, os problemas, as urxencias, as capacidades, o grado de implicación difiren entre localidades e interveñen na emerxencia de desequilibrios, enfrontamentos e tensións. Na rede da AGM prodúcense, ademais, acusacións sobre actitudes e prácticas dirixistas protagonizadas por mulleres de partido que van ser especialmente virulentas contra as militantes do MC. Legalízanse organizacións de partido entre este ano e o seguinte. O PC pasa por un momento de perda de apoios que afecta ao MDM.
As legalizacións tamén influyen na AGM porque atinxen as militantes de partidos nos que elas pulan para que deixen de reproducir actitudes sexistas e articulen vías para que elas poidan participar e promocionar internamente na posición orgánica. Vinculadas ao PT, créase a Asociación Democrática da Muller en Galiza, que en Galiza toma o sobrenome de Concepción Arenal. Conta comunidades en Compostela, Lugo, A Coruña, Vigo e Ferrol. E súmase ao proxecto de creación dunha federación de organizacións feministas promovidas por todas as unidades de ADM activas no Estado, pero que se disolve ao ano seguinte sin éxito. Ao igual que o MDM, a DMG queren conseguir o recoñecemento da igualdade da muller na legislación e nos dereitos democráticos e buscan diálogo coas administracións. Contrariamente á opinión da maioría dos feminismos organizados, apoian a proposta emitida pola OCDE de creación dunha subsecretaría que se quedou en Subdirección General de la Condición Femenina dependiente do Ministerio de Cultura. Créase tamén o Sindicato Galego de Traballadores do Ensino cunha Secretaría da Muller que reivindica unha pedagogía elaborada desde perspectivas feministas, pero non sei que unidades do sindicato tiñan activa tal secretaría, entón quedaron sin mapa. Canto ás actividades ao longo do ano, vou destacar a comezos de ano a convocatoria de AGM en Vigo para denunciar os abusos dos que son obxecto as mulleres no mundo laboral e, en particular, o caso do acoso sufrido por unha traballadora do Corte Inglés. No mes de marzo, vamos a destacar a concentración nacional, no mes de marzo a concentración nacional convocada pola AGM e apoiada pola Asociación Universitaria da Problemática da Muller en Compostela, estaba prevista no Toral e foi trasladada a Alameda por efectos da represión das forzas de orde pública que as persigue e consigue diluílas. As palestras e roldas de prensa convocadas polo MDM e a ADMG para reclamar a igualdade e denunciar as discriminacións da muller corren a mesma sorte. A despenalización do adulterio no mes de maio, o apoio recibido nas rúas e a atención nos medios contribúen a fortalar o sentido da loita e o desenvolvemento de novas propostas de acción. Sen embargo, a pesar dos reclamos dos feminismos en movimento, iníciase a redacción dunha Constitución na que non participa muller ningunha. No 1978, a nivel interno, na AGM se revelan posicións incompatibles entre dobre militantes e independentes, que acusan as primeiras de impor os seus criterios e de supeditar a marcha, debates e campañas as dinámicas electorais e de partidos con ritmos de traballo incompatibles coa dinámica asamblearia acordada. Mostran tamén desacordos coas propostas de legalización de anticonceptivos, divorcio ou aborto. Reclaman máis debate e reflexión sobre sexualidade, o desexo das mulleres, a imposición do matrimonio e da heterosexualidade. Visibilízanse tamén controversias e belixerancias entre feminismos da igualdade en tanto maioritarios e os da diferencia, que emerxen afirmando que a igualdade que pregoan é imposible, ben porque a diferencia é esencial, ou ben porque anulala equivale para as mulleres a asimilación do propio dos homes e a masculinidade. As da igualdade as acusan de esencialistas e rebaten que o oposto á igualdade e a desigualdade, que a igualdade non é sinónimo de idéntico. As tensións resolvense na asamblea celebrada en setembro en Compostela coa saída da maioría das independentes e doutras que simpatizan con os seus puntos de vista. A maioría delas vertebran unha rede de unidades identificadas coas siglas FIGA e activas en Vigo, Pontevedra, Compostela e Lugo. En outubro, representantes da AGM e FIGA coinciden en Madrid nunha das primeiras reunións da Coordinadora de Organizacións Feministas del Estado español, que busca formalizar os contactos xa existentes entre a maioría dos feminismos activos no conxunto do Estado e tamén propón fórmulas de traballo asamblearias. No resumo da reunión, se reteñen os problemas que se acorda adiar, que son feminismo e política feminista, espazos feministas, nais solteiras, lesbianas e movimento feminista. Os que se priorizan son aborto, lei de divorcio, constitución, rexeitamento da Subdirección General de la Condición Femenina que non desenvolve actividade feminista ningunha e o sempre común plan de traballo e intercambio de experiencias entre organizacións neste tipo de encontros. En Galiza, e no contexto dun Estado que aposta pola configuración de autonomías e da proclamación do réximen transitorio de autonomía de Galicia, ADM e MDM piden que esta inclúase unha Secretaría da Muller. A maioría dos feminismos organizados mostran o seu desacordo. Con motivo
do 8 de marzo, as organizacións desenvolven actividades locais e eu quero destacar aquí o chamado da HM en Vigo para facer concentracións diante das oficinas do INEM e inscripcións de paro masivas. E a protesta en Santiago de Compostela contra o uso do corpo da muller. Tamén quero destacar na liña de edición de cadernos que as organizacións producen desde os inicios o titulado Sexualidade Femenina, que está elaborado pola HM e a MDM. Nel volven discutir a relación reproducción-sexualidade de mulleres vixente, os mitos da virxindade, da maternidade obligatoria, da frixidez das mulleres, da dependencia normada da sexualidade das mulleres ao prazer dos homes, e entenden e explican homosexualidade e heterosexualidade como opcións igualmente válidas. Ao longo do ano, as accións e campañas máis destacadas son as de anticoncepción e as de aborto, que se reavivan a nivel estatal unha vez coñecidas as penas de cárcere ás que se enfrontan as 11 de Bilbao por prácticas abortivas. Non faltan voces contra a detención de prostitutas e contra toda manifestación do patriarcado. A legalización de anticonceptivos en outubro é ben recibida. As encarceradas por este motivo seguen presas. Chega decembro coa aprobación dun texto constitucional cun artigo 14 que declara o principio de igualdade ante a lei e que non atende reclamo feminista ningún. Os feminismos organizados comproban de novo que as administracións tenden a facer oídos xordos, aplican política de mínimos, ningunean as súas propostas e seguirán a facer. E chegamos ao 79. Comezo por indicar o ocorrido no primeiro Congreso Nacional da DMG, que ocorriu en Compostela, e un cruce de pareceres ao redor do capitalismo sáldase coa saída da unidade activa en Compostela. Parte das súas integrantes, xunto cos outras escindidas da HM, crean o Grupo Feminista de Santiago. A ADMG, cada vez máis debilitada, continúa activa sobre todo na Coruña e Vigo. Nesta cidade, xunto cos núcleos activos da HM, MDM e feministas autónomas que aumentan en número a medida que as ditas organizacións se dilúen, organizan a Coordinadora Feminista de Vigo, activa desde o mes de agosto. Ao mesmo tempo, a nivel galego, danse pasos para a creación da Coordinadora Feminista Galega, na que se integra a Coordinadora Feminista de Vigo e as unidades activas de HM, ADM e a Secretaría da Muller de Comisións Obreiras da Coruña. Como todas as coordinadoras das que estamos a falar, adoptan unha estructura asamblearia e esperan que as propostas da coordinadora sexan asumidas como prioridade polas organizacións que a conforman, idea que na práctica incidirá nos encontros e tras acordos que en 1979 ainda están por vir. Terán que ver coas necesidades e obxectivos referentes e referencias manexadas polas diversas feministas e feminismos que conforman, reformulan ou abandonan. Pola súa banda, as FIGA, en nota de prensa, no mes de agosto, expoñen que se van centrar no traballo interno alén dos focos mediáticos. A nivel Estado, no mes de decembro, durante a celebración das segundas xornadas organizadas pola Coordinadora de Organizacións Feministas Estatais, en Granada, na que está integrada a Coordinadora Feminista Galega, faise evidente que as disputas que provocaran a división da HM o ano anterior eran comuns no conxunto do Estado. Entre debates e disputas, tómanse decisións. As independientes collen camiño propio e xeran unha coordinadora estatal na que tamén participan as FIGA. Canto ás accións desenvolvidas este ano, nos primeiros meses de ano, ante as eleccións xerais, HM, MDMG e ADMG elaboran unha proposta que trasladan os partidos de esquerdas para que se inclúan no seu programa sen apenas efecto. Nas actividades do 8 de marzo, como Día da Muller Traballadora, HM, Secretaría da Muller de Comisións Obreiras e FIGA desenvolven actividades propias centradas na defensa dos dereitos das mulleres no mundo laboral. As campañas máis fortes, ao igual que no conxunto do Estado, xeran en torno ao divorcio. E a HM, a ADMG e o Grupo Feminista de Santiago, máis a Coordinadora Feminista de Vigo, deciden apoiar o proxecto de lei de divorcio da Coordinadora de Organizacións Feministas do Estado español, que con moitas dúbidas esperan sexa atendido polo Goberno de Estado. As propostas legislativas revélanse como insuficientes e necesariamente revisables. Ábrense debates sobre o seu uso e abuso como ferramenta de cambio, dos efectos prácticos entre a poboación e da súa negativa repercusión no activismo e nas dinámicas das organizacións.
E xa vamos rematando. As redes do feminismo organizados en Galiza entre 75 e 79 son construídas e desenvolvidas por feministas que, como outras, antes e despois caelas, cuestionan, confrontan, contraofertan, loitan e amplían as fronteiras do político, do prescrito, permitido e prohibido en materia de sexos, xéneros e sexualidades. Flúen desde os espazos da clandestinidade e son motores de novas referencias e referentes para propias e alleas. Fan chamamentos ás mulleres para que se unan á causa. Móstranse dispostas a atender a calquera muller que se lles achegan. Presenta, claro está, que maior densidade de relacións nas áreas urbanas, isto non quere decir que abandonen as outras, e, bueno, en realidad son feministas desmontando o absoluto muller. Pensan nas mulleres na Galiza rural e urbana, e tamén discuten o absoluto muller galega sostido polo pensamento galeguista. Nas súas expresións na rúa, a nivel interno, nas súas producións, que sempre firman como grupo, discuten os sistemas de goberno, o poder, a política, a dependencia das mulleres respecto dos homes, o social, a religión e o Estado, a economía, a educación, o pensamento, a violencia, o traballo, a familia, o sistema laboral, a sanidade, o doméstico, o público, o personal e o social, a intimidade, a sexualidade, o corpo, as relacións veciñais, a memoria, a transmisión de saber e ya. Ademais, a diversidade e pluralidade de feminismos inciden nos debates abertos arredor do suxeito político dos feminismos. Como non podía ser de outra maneira, unha vez que se chega a recoñecer a heteroxeneidade de clase, étnica, sexual ou ideolóxica, emerxe a necesidade de revisar o que viña sendo definido como suxeito político, a muller, fronte á diversidade das mulleres. E ese é o motivo polo que cortaron no 79 e está moi ben cortado. Moitas grazas. Pois Raquel. Ai, espera, Ai, te deixo aquí, que si non me toca. Sí. Pero ves, que no ordenador se ve claro. Bueno, moitas grazas por convidarme a estar aquí hoxe, porque alguén se lle ocorreu o meu nome, no? Entre todas as organizadoras e que todas estiveran de acordo en que estiveremos aquí, así que moitas grazas. Eu vou intentar facer un retrato sintético dos feminismos na Galiza entre 80 e 85, e digo intentar porque é verdadeiramente un reto abordar a traxectoria dun movimento tan activo, tan plural, diverso, con tantas conexións, con tantas frontes abertas. Entón, comezando polo principio e recollendo un pouco a estela de Marián, que comentaba que houve aí unha ruptura, non? A comezos dos 80, pois, os feminismos viñan de escenificar esa ruptura froito das dinámicas de poder, das diferenzas que existían no interior do movimento organizado. Esta situación que se viviu naquel momento como un feito dramático, tanto na Galiza como a nivel estatal, penso que posibilitou o nacemento de novas organizacións e que as distintas correntes de pensamento comezaran a discorrer libremente cada unha polo seu curso. Neste período, créanse as asambleas de mulleres da Coruña, de Pontevedra, Ferrol, Vilagarcía. No ámbito universitario xurdiron novos grupos de reflexión como o colectivo feminista independente galego ou os grupos de mulleres da universidade. Tamén algunhas mulleres que se encadran no feminismo libertario crean o grupo de mulleres libres e logo en torno ao nacionalismo confórmanse os colectivos feministas de esquerda galega e mulleres nacionalistas galegas vinculados ao bloque. Fórmanse tamén novas organizacións de mulleres nos sindicatos e nos partidos
e cara a finais deste lustro comeza a fraguarse en Vigo o grupo feminista Donicela e Alecrín, cunha labor máis asistencial e documental. Esta ruptura da que falábamos posibilitou a conformación do feminismo independente a nivel organizativo na Galiza a través da creación das FIGA e do colectivo feminista independente galego, que desenvolveron aquí o pensamento da diferenza sexual. Esta corrente estableceu os seus propios encontros estatais nos que estivo presente a FIGA como asistente e tamén como organizadora, porque no 81 elas eran as encargadas de organizar as segundas xornadas en Vigo. Entre as integrantes da FIGA e do colectivo, pareceme interesante resaltar que existiu unha relación estreita de colaboración e de apoio mutuo en proxectos como a creación da primeira revista feminista, a Saia, en 1981 editada polo colectivo. 2 anos máis tarde, todas estas mulleres confluirían nas páxinas da Festa da Palabra Silenciada na súa elaboración, que nace no seo da FIGA, non? Por outra banda, temos as organizacións de dobre militantes como a GAM ou as asambleas de mulleres que mantiveron lazos co resto de asociacións feministas do Estado dobre militantes a través da coordinadora estatal da que falaba antes Marián, participando nos seus encontros e desenvolvendo no noso país as campañas que se estaban levando a nivel estatal. Dende esta corrente xurdiu a revista Andaina no 83, que tiña quizáis un carácter máis reivindicativo, apegado á acción do movemento e á rúa, non? A comezos dos 80 reintensifícase outra vez a loita polo dereito ao divorcio e o aborto, dúas cuestións que deron lugar a moitos debates, porque, para algunhas mulleres, como as feministas da FIGA, por exemplo, o divorcio reforzaba a familia patriarcal e o aborto, por outro lado, considerábase unha agresión ao propio corpo e que era o resultado dunha sexualidade falocéntrica contra a que estaban loitando. Pola contra, pese a entender esta percepción e incluso compartila, a maioría das feministas dobre militantes defendían a necesidade do divorcio e do aborto para que as mulleres puideran dispor libremente e de forma gratuita destes dereitos en caso de que fose necesario. Para exercer presión sobre os gobernos, as asociacións feministas realizaron debates e accións reivindicativas de todo tipo por todo o Estado, pero o divorcio non foi aprobado ata o 81 cunha lei chea de cortapisas. No caso do aborto, os feminismos organizados aproveitaron a reapertura do xuízo das 11 de Basauri, un caso que tuvo moita repercusión, quizáis tamén pola extracción social das mulleres implicadas, e aproveitarono para reintensificar esta loita, demandando a amnistía para as acusadas, a paralización de todos os xuízos en curso e a posibilidade de que as afectadas polo aceite de colza, que isto tivo lugar nesta época, poideran acollerse tamén ao dereito ao aborto. Este caso, xunto a outros menos mediáticos, propiciaron a necesidade dos primeiros encontros sobre o dereito ao aborto celebrados en Madrid, que logo tiveron a súa réplica en Galiza. Aquí vedes algunhas das accións, como ese encadeamento, eran accións moi creativas, moi reivindicativas, logo algunhas manifestacións polo dereito ao aborto, e aquí o cartel dos primeiros encontros feministas que tiveron lugar na Coruña, cuxo obxectivo era intentar aunar a todas as organizacións para organizarse unitariamente, reivindicar a necesidade doutro tipo de sexualidade, organizar tamén o traballo no sector sanitario e elaborar unha resposta conxunta aos xuízos pendentes e ás forzas antiabortistas, que cada vez tiñan máis presenza na escena pública.
A reivindicación do divorcio e do aborto non se deron de xeito illado, sino que se encadran nun marco de reivindicación máis amplo relacionado co cuestionamento dos roles de xénero, co dereito a decidir sobre o propio corpo e as novas sexualidades. Cuestións que xeraron unha forte reacción na dereita e na Igrexa, que prepararon unha contracampaña a que se sumaron colexios de médicos ou asociacións de pais e nais que conformaron as súas propias organizacións, con dúas con bastante eco na Coruña e Santiago especialmente. Estes grupos amosáronse moi belixerantes a través da súa propaganda, en coloquios ou manifestacións, descalificando en algúns casos incluso acosando as feministas e as militantes de esquerdas. Cabe recordar, por exemplo, unha manifestación que tuvo lugar en Santiago na que simpatizantes de extrema dereita insultaron e ameazaron os manifestantes con cadeas de ferro e armas, chegando a violentar os asistentes cun disparo ao aire e cun cóctel molotov que alcanzou a unha muller. Tamén en Vigo temos aquí unha imaxe dunha rapaza que lle gravaron unhas esvásticas na pel. Con esta violencia trataban de amedrentar a un movemento social protagonizado por mulleres e vinculado ao espectro da esquerda que estaba atacando coas súas reivindicacións as bases das súas crenzas ideolóxicas, o sistema sexoxenérico que sustenta o patriarcado e, polo tanto, os privilexios masculinos. Pero estes grupos non foron os únicos que se sentiron ameazados polos feminismos. No espectro político da esquerda e do nacionalismo, as feministas tamén despertaron desconfianza. Isto non era algo novo, leva pasando dende os inicios do feminismo. Non? En primeiro lugar, entre moitos compañeiros varóns existía a consideración de que eran unhas burguesas españolistas polos seus vínculos con asociacións estatais, por demandar reivindicacións que podían parecer non estritamente materiais ou prioritarias, e ademais consideraban que estaban a dividir o pobo e a clase obreira, e o prioritario era pois a unidade, todos a unha, para facer a revolución e liberar a nación. Porque nese momento, cando se conseguise eso, pois todas as desigualdades desaparecerían. Esa era a teoría. Estas ideas estendidas entre os compañeiros de militancia implicou que as feministas tamén tiveran que combater os prexuizos e o machismo existentes nestas organizacións. Os partidos políticos de esquerdas revolucionarios como o Movemento Comunista ou a Liga foron integrando estas reivindicacións, as reivindicacións feministas con máis ou menos rapidez pola presión e o peso das mulleres nestes partidos ou tamén por interés un pouco, non? Aquí hai distintas cuestións implicadas. Sen embargo, o nacionalismo pode que lle costara un pouco máis achegarse a un movimento que crían excesivamente radical. Na ANPG non se crea unha comisión da muller, por exemplo, ata 1980. E mulleres nacionalistas galegas aparecen públicamente no 83. Se prestamos atención ao voceiro da nosa terra, podemos comprobar que a presenza das reivindicacións feministas limítase prácticamente só ao 8 de marzo e cando se mencionan, por exemplo, os anticonceptivos, é cunha preocupación porque nun momento en que o país está perdendo demografía e unha cuestión demográfica crítica, as mulleres están tomando anticonceptivos sin saber moi ben para que sirven e as consecuencias que poden ter. Noutros casos, critícase as feministas galegas por prestar máis atención ao panorama estatal que ao nacional e por solidarizarse e darlle eco aos problemas ou as circunstancias de mulleres de outros lugares do Estado cando hai mulleres no propio país que están sufrindo as mesmas injustizas. A relación das asociacións feministas xa existentes das que falaba María coas mulleres nacionalistas galegas non foi doada nun principio, a súa vinculación co partido, co bloque, unha organización que consideraban incoherente con respecto ao feminismo, facíalles desconfiar das súas intencións. As mulleres da AGM que
sobre todo as que estaban vinculadas ao movemento comunista, consideraban que o nacionalismo tiña a intención de capitalizar a loita das mulleres e aumentar a súa influencia nesta área. Bueno, como todos os partidos, non? Non era algo exclusivo. A desconfianza mutua provocou que nun principio pois mantiveran as distancias e incluso pois nos primeiros 8 de marzo nos que elas están presentes as convocatorias non son unitarias, sino que cada unha vai un pouco polo seu lado. Ata que no 86 pois se desvinculan do partido e comezan a chegar posturas. Pese as críticas antes comentadas, feitas dende estes ámbitos dos partidos, cabe dicir que o movemento feminista en Galicia estivo atravesado pola cuestión nacional dende os inicios e pola cuestión de clase. O idioma que empregaban as feministas era o galego, idioma co que se sentían profundamente identificadas. E logo o feminismo galego sempre estivo xunto ás mulleres de clase traballadora. Bueno, e logo que como mulleres e galegas elas eran perfectamente conscientes de que sufrían unha dobre opresión, non, por pertencer á súa nación e pola metrópole, non, polo Estado español e tamén polo patriarcado. En canto á cuestión de clase, como dicía, sempre estiveron ao lado da clase traballadora. E xustamente nos anos 80 a sociedade galega estaba a atravesar unha crise económica froito desa crise do petróleo do 79, había unha recesión económica que sempre se manifestan en despidos e elas eran plenamente conscientes de que as mulleres eran as primeiras damnificadas. Por iso, os 8 de marzo son adicados á defensa dos postos de traballo das mulleres en contra da discriminación laboral. Saben que ante unha crise son as primeiras despedidas e entón entre as súas son frecuentes a solidaridade coas mulleres traballadoras, as mulleres de manufacturas Piñón en Ferrol, as de Confección Aje en Santiago ou as de Intelsa na Coruña. Estes son algúns casos de mulleres cos que se solidarizaron, pero houbo moitísimos máis. Pese ás tensións que puideron existir cos partidos, tanto dende o nacionalismo como dende a esquerda apoiaron moito dos actos e reivindicacións dos feminismos. Unha causa prioritaria que contou co apoio destes grupos foi a loita contra a violencia sexual. As asociacións feministas fixeron unha importante labor de concienciación sobre a necesidade de falar e denunciar a violencia contra a liberdade sexual para evidenciar que non eran casos illados, senón unha problemática social que precisaba ser abordada e tomada en consideración por toda a sociedade. No 82, a violación cometida por 2 policías do Depósito Municipal de Santiago acadou gran repercusión mediática polas accións de denuncia organizadas polas asociacións feministas, como a irrupción dun grupo de mulleres no pleno municipal que se estaba celebrando neste edificio. No 83, as dificultades á hora de denunciar e as presións por parte do entorno que se viviron neste caso en moitos outros tamén foron denunciadas e tamén as viviron as propias feministas, as dificultades. No 83, por exemplo, unha compañera da coordinadora feminista de Vigo denunciaba nunha rolda de prensa a actitude da Policía de Vigo e de Cangas por negarse a admitir unha denuncia por unha violación que sufrira na praia de Barra. As asociacións de feministas foron un espazo de referencia para moitas mulleres polo acompañamento e asesoramento que ofrecían e por ser illas de liberdade. Nos anos 80 tamén o lesbianismo atopou o seu lugar aquí traía tamén outras movilizacións, por exemplo, esta en Ourense, a violación contra unha estudante ou outro tipo de accións relacionadas coa violencia machista, como a celebración do Día de San Violentín. Pasando ao tema do lesbianismo, dicir que, comezaron primeiro integrándose nos movementos de liberación homosexual, pero rapidamente se deron conta de que a visibilidade que tiñan non era proporcional a que tiñan os homes e acabaron desligándose polas
polas loitas de dominación internas e polas desigualdades sexoxenéricas que se manifestan tamén nestes espazos nos que permea pois o machismo. Algunhas mulleres do colectivo de Compostela separáronse para crear o colectivo de feministas independentes, mentras que outras pois continuaron o seu camiño na GM, na FIGA ou noutras organizacións. O lesbianismo foi un tema que tardou bastante en abordarse de maneira integral no movemento feminista galego, quizáis porque existía a percepción de que as lesbianas eran un grupo minoritario e non se tomaban en serio as súas reivindicacións, porque non era fácil significarse como lesbiana naqueles tempos, ainda non é hoxe ás veces, ou tamén porque había certos prexuizos entre as feministas heterosexuais que tiñan medo a que asumir e defender o lesbianismo implicase que todas eran lesbianas. De feito, bueno, era unha forma de ir contra elas que tiña unha parte da sociedade. Deste xeito non foi ata os anos 80 cando se comezaron a abordar en profundidade a sexualidade máis alá dunha óptica heterosexual e xurdiron as primeiras comisións de lesbianas, primeiro na AGM de Santiago a comezos de 82 e logo xa virían as de Coruña e Ferrol. Dentro do feminismo organizado, o lesbianismo foi cobrando visibilidade de forma progresiva a través de debates, coloquios, dos artigos que publicaba na revista Andaina, de lemas, como que vemos neste pendón, sexualidade non heterosexualidade, defendamos con orgullo o noso lesbianismo, de celebracións de festas só para mulleres, ou tamén de acadando gran importancia ou o foco nas segundas xornadas feministas galegas a nivel nacional, onde foi obxecto de debate, ou cos seus propios encontros, como o primeiro encontro galego de feministas lesbianas no 85. Pasando ao ámbito da academia, en 1983 comezan a organizarse os grupos de mulleres da universidade en psicoloxía, medicina, filoloxía, historia, grupos que tiveron unha labor moi importante pois realizando conferencias divulgativas, criticando a obxectividade da ciencia e tomando acción xunto ao resto de organizacións feministas. As mulleres de medicina, por exemplo, tiveron un papel significativo na loita nas campañas do aborto e, como acontecera tamén nos partidos políticos, elas tiveron que combatir o machismo existente dentro da universidade e do movemento estudantil. Nas páxinas da revista Andaina manifestaban estar cansas das babosadas dos compañeiros e profesores, de representantes, líderes e portavoces masculinos. Moitas participaban nos CAF, nos comités abertos de facultade, que entre as súas reivindicacións, en principio, recollían a demanda dunha universidade non sexista, denunciaban que a igualdade legal non era suficiente, a falta de garderías, os condicionantes que provocaban que houvesen máis mulleres en certas carreiras. Sen embargo, nas coordinadoras e nas asambleas, as voces dos homes resoaban con forza, mentre as mulleres eran relegadas un pouco a un segundo plano. Neste sentido, as mulleres que estaban nos CAF levaron adiante unha loita por conseguir formar parte das candidaturas fronte aos compañeiros varóns que consideraban e manifestaban que non existían mulleres capaces de representar ao alumnado no reitorado dos estudantes. Bueno, en canto á articulación dos estudos feministas de xénero nas universidades galegas, este será un pouco máis serodio en comparación con outros lugares do Estado, aínda que penso que todavía queda bastante por investigar neste aspecto. No ámbito educativo, cabe destacar tamén o traballo das mulleres feministas que a título individual ou co apoio das organizacións realizaron pois unidades didácticas e actividades co alumnado de distintos colexios e institutos para loitar contra o sexismo nas aulas. Por exemplo, en Santa Uxía de Ribeira, o profesorado de FP Bacharelato organizou debates, sesións de cine e conferencias con profesionais e activistas que lle supuxo unha denuncia por abordar temas como a sexualidade. Nesta década houbo distintas asociacións traballando nesta dirección. Por exemplo, no ano 83, a Asociación Pedagóxica da Coruña, xunto á Asamblea de Mulleres da cidade, facían esta unidade didáctica que tedes aí para fomentar a conciencia sobre a situación de opresión da muller.
Posteriormente, algunhas destas mulleres crearon o Grupo de Mulleres Ensinantes en pro da coeducación da Coruña, que reivindicaban a educación sexual como algo natural, denunciaban a existencia de institutos femininos, de materias asignadas segundo o sexo e a revisión dos libros de texto polos seus contidos sexistas e discriminatorios. Nestes anos, os feminismos tiveron unha estreita relación tanto co movemento antimilitarista como o movemento ecoloxista. Moitas feministas eran persoas activas nestes dous movementos sociais relacionados a través dun posicionamento claro contra a violencia e a dominación sobre a poboación e o territorio. Tras a morte do ditador, os novos gobernos querían acabar co illamento da época do franquismo e integrar o Estado no bloque occidental a través da OTAN. As feministas, xunto á esquerda e os nacionalismos, posicionáronse en contra da OTAN, das bases estadounidenses e do incremento do gasto militar que restaba de que os orzamentos fosen a outro tipo de cousas prioritarias. Os feminismos, como movemento político que loita contra o poder e a violencia estrutural contra as mulleres, sentiuse interpelado pola loita contra o militarismo, que só xera violencia e destrucción. Nun intento retorcido de conseguir o favor das mulleres, o ministro de Defensa do PSOE propuxo un proxecto de incorporación das mulleres ao exército como forma de ampliar a igualdade. As feministas, obviamente, opuxéronse a esta medida que intentaba converter as mulleres en cómplices da violencia, integrándoas nunha estrutura machista, xerárquica e autoritaria como exército que cumple un papel importante na perpetuación da sociedade patriarcal e capitalista. Neste punto quería facer tamén unha relación con que nestes anos o PSOE tamén levou adiante o Instituto da Muller no 83, da muller que non das mulleres, como se houvese un único modelo, e empezanse a estender os centros de planificación familiar, algo co que as feministas non casaban. E bueno, nesta época o feminismo chamado institucional tamén empeza a súa andadura, chegando aos concellos, chegando a organizacións como o Instituto da Muller ou a outros organismos, e outra senda que se abre nos anos 80. Neste contexto, volvendo ao antimilitarismo, as feministas participaron xunto aos comités anti-OTAN en manifestacións e iniciativas como as campañas contra os xoguetes bélicos e sexistas como elementos que normalizan a violencia, fomentan a agresividade e inclinan aos nenos a desenvolver un rol predeterminado. Nestes anos tamén se produciron as mobilizacións contra os vertidos radioactivos que algúns países estaban lanzando, botando á fosa atlántica, e as feministas galegas tamén participaron nas manifestacións. Temos aquí dúas faixas da AGM que din as mulleres queremos mar sin residuos, calidade de vida para as mulleres, verquidos non, aborto sí. Bueno, elas sempre relacionando coas súas propias loitas. Elas tiñan na súa memoria estaban as movilizacións en contra da autopista do Atlántico, da ocupación forzosa das encrobas, nas que as mulleres estaban en cabeza defendendo o seu territorio e as súas formas de vida. As feministas loitaban por unha vida mellor para as mulleres en todos os sentidos, e por ende tamén para a sociedade, de modo que a contaminación chocaba frontalmente cos seus principios e as súas aspiracións, con querer construir un mundo máis habitable e máis amable. Para ir rematando xa, nos anos 80 o movemento feminista galego experimentou rupturas e tensións propias dos grupos humanos. Ao meu parecer, as rupturas demostran a evolución do pensamento teórico das mulleres, a homoxeneidade vaise diluindo, as diferenzas aparecen e o lóxico é a búsqueda e a creación de novos espazos conformados por mulleres coas que teñas afinidades.
As rupturas e as diferenzas xeraron un movemento feminista organizado complexo que difundiu un pensamento diverso e rico en ideas e matices. Pese ás diferenzas, as feministas mantiveron a unidade nos movementos decisivos e a base de traballo conseguiron certas vitorias ao ordenamento xurídico, conseguiron unha lei de divorcio e unha lei do aborto nestes anos. A forma en que os gobernos e os partidos políticos recolleron e levaron á práctica as reivindicacións feministas evidencia que o fixeron parcialmente, sen ir a raíz dos problemas e escoitando verdadeiramente. As medidas mencionadas eran parches que non satisfacían as necesidades reais e que obrigaron os feminismos a continuar pelexando para que os límites dos dereitos conseguidos se seguiran expandindo. Elas continuaron loitando con creatividade, con moita creatividade contra os privilexios masculinos, ensanchando a democracia para as que viñemos detrás. Por iso, dende aquí, quero darvos as grazas a todas as mulleres que estades aquí, as xeracións que me precederon, a todas as mulleres que me deixaron entrevistalas, e nada, que a seguir pola senda do feminismo. Grazas. Marián, por favor. Bueno, pois moitísimas gracias. Efectivamente, hai presente e futuro. Xa o sabíamos, pero está ben escoitalo. Moi ben escoitalo. E tamén, cando escoitamos todo isto, pois dá gusto ver que, efectivamente, os feminismos, que eu creo que é a palabra que hai que aplicar, foron capaces, na súa diversidade, de facer unidade de movimentos. Eu creo que isto para hoxe tamén o necesitamos moito. Con creatividade, con alegría, con felicidade e con democracia. Así que a vos a palabra agora para preguntedes ou plantexedes o que queirades. Temos como 20 minutiños hasta as 2. De todas as intervencións que se fixeron ao longo da mañá, o que pasa que comigo están estas 2, por tanto, bueno, pois a palabra é para vos. Sí. Hola, moitas grazas polas intervencións, son interesantes e sobre todo dan futuro, non? Que realmente hai unha que interxeracional realmente. A miña pregunta é para Carme. Porque... Claro, pero que ten que vir Carme para Claro. Carme, vente para cá. Ven para aquí, Carme. No, quedamos todas. Unha silla máis, Carme. Sí, será por sillas. Será por sillas. Claro, por iso decía, mellor poñamos outra silla e xa está. A ver se non é difícil a pregunta. É que estaba... Resina. Quero dicir, vai sobre muller e literatura, que é un tema que ti trataches moito. E a Red, mira, esta semana pasada, Como? chamou en Margadoval un día e dixo, Xina, hai pouco saíron dúas biografías de Álvaro Cunqueiro. Sí. A última hai pouco e a anterior que se centran sobre todo no período máis escuro de Álvaro Cunqueiro, que son os anos 40, nas que figura o que figura. Entón, O que foi, figura o que foi. o que foi, claramente. Claro que sí. Claramente, alguén realmente dicir un pederasta, en fin. A cousa é que decía, claro que outro día dando unha conferencia sobre Begoña Camaño, a xente preguntaba se Begoña Camaño coñecía quen era Álvaro Cunqueiro, se pactaba con iso. E claro, a cuestión é, sabendo agora o que sabemos e coas lentes lilas que temos agora,
Eso primeiro que ti fixeches, porque ti foches a primeira en facelo, non? De repente, decir, cuidado con esta imaxe, non? Dicir, foches a primeira. Pero a sensación é, custa. E Marga Doval dixo, ti crees que Begoña se chega a coñecer a profundidade do personaxe de Cunqueiro, faría esta homenaxe explícita e escribiría esa parodia ou ese pastiche que fixo de Cunqueiro? A cuestión é como transitamos nós a literatura unha vez que temos claro iso, porque a min iso, decir, que eu levo, decir, décadas estudando Cunqueiro, hoxe en día faría, pois en mellor non. Non sei como ves ti, porque como especialistas en literatura estamos transitando sempre iso. Ben, con respecto a Cunqueiro, penso que non me tes que preguntar nada, Regina. Ti sabes. A ver, como tratei eu a literatura sempre, de homes e de mulleres, cando estudei imaxes ou estudei as súas biografías, pouco. Nas biografías, se puiden, nunca entrei demasiado. Pero isto era unha prevención que eu tiña, porque non me parecía o máis procedente. Existe a vida pública, existe a vida privada e logo existe a vida íntima. Entón, eu cando... Por iso falei de textos, os textos que lemos, non? Poñerse a interpretar a vida privada ou íntima, xa non digamos a íntima, é dificilísimo. E eu aí, na vida íntima dos autores e das autoras que estudei, non entrei, fora que, cando falaba con elas, algunhas si eran o que a xente diría impúdicas, o sea, que falaban da súa intimidade de maneira unas, outras non. Por exemplo, a diferencia entre Luz Pozo Garza, que te contaba moito da súa vida, non só privada, senón tamén íntima, ou Xoana Torres, que non dicía nunca nada, polo menos a mí, da vida íntima. Non sei se me entende estes tres niveles. Unha cosa é o público, as obras publicadas por mulleres ou por homes. Outra cousa é, o público e o privado, e anda que o feminismo di o privado e público, o público e privado, porque están interrelacionados. E desde logo, o feminismo e o libertarismo e todo o progresismo sempre denunciou a esquizofrenia da sociedade, a doble moral, desde un punto de vista ético. Non sei se me entendes. Isto afecta a relación público-privado e están interrelacionadas, por suposto. Agora, eu sempre, por placer, sempre me gustou máis tratar dos textos. E logo tiven mestres e mestras que mo aconsellaron. Non te metas na vida de Rosalía, mellor non meterse. Pero persoas que estudaran, que investigaran e que sabían que iso era dificilísimo, complicadísimo. E mesmo que a ela non lle tería gustado nada, penso eu que alí moi en profundidade. Non sei se me estou alongando, pero isto sí é importante. Entón, por exemplo, cando eu presentei a miña tese doutoral, e isto digo porque é unha homenaxe no ano en que se cumplirían os 100 do nacemento de Pilar Vázquez Cuesta, unha muller de familia pioneira nas universidades e que foi pioneira en moitos sentidos e que era filla das terras de Chantada por parte de pai republicano e que padeceu a súa familia, polo tanto, a represión a raíz da Guerra Civil e con posterioridade, aínda que superou todo isto moito. Entón,
eu quixen que Pilar Vázquez Cuesta estivese de presidenta no tribunal da miña tese. Para min era unha homenaxe moi importante. Era unha figura, unha catedrática de portugués, pioneira no Estado español, en moitos máis sentidos. Ben, pois ela que me dixo? Que me dixo? Eu analicei textos de Cunqueiro, de Otero, Pedrallo, de Carballo Calero, de Celso Emilio Ferreiro, de Díaz Castro. Ben, entón, ela díxome, son os textos, non me metín na análise da vida e relación con texto. E Blanco Amor, que era o que era máis diverso. Blanco Amor. Entón, analicei textos. E saquei as conclusións da ideoloxía, das ideas que daban, de como eran os personaxes, bueno, e, por suposto, dos seus presuizos ou non. Ben, ela díxome o que tiñas que relacionar era a obra coa vida. Coa vida. E eu non me acordo como respondín no acto, ben, pero defendín a miña posición, porque eu fixera de maneira moi consciente, e nunca lle fixen caso. Moi ben, moi ben. Nunca lle fixen caso, porque que se é homosexual, Blanco Amor, entón escribe non sei que. Ben, eu nesa vía nunca quixen entrar, se vos digo con toda claridade, nunca lle fixen caso. En cambio, para que vexades que se aprende moito, incluso a xente ten moito medo cando presenta as teses, pero as teses, a defensa dunha tese é un acto intelectual no que aprendes ao mesmo tempo, non? E ben, entre todos, se hai un diálogo. Pilar Vázquez Cuesta estaba de presidente e claro, ela era de portugués e eu non tiña, que aí sí que está agora, despois no libro sí investiguei unha síntese do feminismo das dúas ondas en Portugal. E ben, no contexto internacional. Porque mo dixo Pilar, e aí sí que lle fixen caso. Contestei, sí, perfecto, que pasa que estaba tamén Andrés Pociña no tribunal, díxome que a miña tese eran 3, porque logo estaba a bibliografía, e ni siquiera puxen toda a que tiña na casa. O sea, ni siquiera, que era demasiado. Entón, na introdución teórica, que logo foi o contradiscurso das mulleres, cortei, tiña que cortar, porque senón non acababa nunca. Porque aquilo era enciclopédico, non sei se me entendedes, e fixen a síntese, o pensamento. Entón, aquí, esta anécdota que xa teño contado alguna vez, que non lle fixen caso a Pilar, niso que ti me preguntas. E a ver, é que, claro, entrar... Unos autores te gustan máis, outros menos. Aí, eu non escollín estudar a Cunqueiro. Ás veces as cousas vanse construíndo. O que pasa que se fixera un congreso, o director da miña tese me pedira que era Anxo Tarrío Varela, que me deu total liberdade para facer a tese como quixera. Cousa que eu sempre digo, porque non todos fan isto, nin todas. Entón, ben, a miña tese, eu tiña proxectada outra tese sobre Rosalía de Castro, pero estas cosas da vida, estas urxencias da vida, hai este congreso, Otero Pedrallo, Blanco Amor, ben, Cunqueiro, e entón eu me metín cos feirantes que me encantaban, os outros feirantes, e que é unha obra de porque Cunqueiro é extremadamente intelixente como creador. Logo te simpatice máis ou menos a súa ideoloxía, sobre todo de algúns momentos, non? Quero dicir que eu nunca o teria escollido. E, de feito, non sei se isto está ben dicilo, pero vou non dicir, porque ten que ver con eso que me preguntas. Eu, cando me encargaron unha mostra de poesía galega, bueno, antoloxía, eu dixen, pois, contemporánea, como se chama, Galaxia Gutenberg e o Círculo de Lectores. Bueno, pois eu quise non facer unha antoloxía, sino unha mostra, e fixen un fío. E entón, antalogué e traducín a Rosalía de Castro, a Manuel Antonio, a Luis Pimentel e a Luz Pozo Garza. Ben, entón,
moita xente me dixo, eu creo que nunca por escrito, pero sí de maneira privada, o falando, non? Falta Cunqueiro, porque Cunqueiro primeiro estivo criticado, ninguneado, marxinado pola súa ideoloxía dentro da cultura galega, mas galeguista e nacionalista, e despois foi elevado aos altares, e agora, quen non... A mí me chama para facer cosas de Cunqueiro en todas partes. Claro, é un creador magnífico, pero ten a ideoloxía que se ve nos textos por outra parte, clarísima tamén, que eso que non se pode obviar, ben, e entón eu, por eso dixen, bueno, pois vou facer os outros feirantes que me encantaba, pese a que a veces tiña que deixar o libro fora, porque, pero iso prácticamente todo, literatura de mulleres, de homes, se és moi progresista, moi avanzada, de ideas e tal, pois hai moitísimo veneno en todos os clásicos. Entón, temos que superar ese veneno. E, a partir de certo momento, podemos non facer iso, e non traballalo, pero ti, con Cunqueiro, eu digoche como foi o meu de Cunqueiro. Eu nunca o teria escollido. E incluso Claudio, verdad? Lo puedo decir, Claudio. Claudio dixo, como en la antoloxía extranjera en su patria, esta dos 4 poetas traducidos, mostrados en España, no, panorama español, hispano, etcétera, porque na antoloxía hai traducción con introducción, pois faltaba Cunqueiro, porque é un poeta magnífico. Faltaba. Que che dixo explícitamente na miña presencia que faltaba Cunqueiro foi Luz Pozo Garza. E Luz Pozo Garza, que estaba antologada. Precisamente foi unha muller. Exactamente, ela que estaba antologada. Pois, falta Cunqueiro, porque Luz Pozo Garza era cunqueiriana total. Pero claro, eu con admiralo moito, non era tan cunqueiriana. Ben, iso dixeronmo moitas persoas, é normal, que naquel, porque además as cosas son de contexto tamén. En unha época, se non poñías a Celso Emilio Ferreiro, bueno, pero vos como sodes máis novas aquí, aínda que hai alguna persona maior e do mundo da literatura non se acorda, pero Xoana Torres estivo absolutamente vetada por Galaxia, por ser de Galaxia. E eu teño que dicir que en moitos contextos a Xoana Torres, que hoxe, bueno, claro, primeiro, un pouco como a Cunqueiro, o feminismo elevouna a saltares por ese poema Penélope. Pero eu tratei, e isto non ten ningún mérito, senón o meu gusto pola poesía de Luz Pozo Garza, que en outros contextos tamén está vetada, por ser bilingüe e todas esas cousas, ou non moi ben vista. E por Xoana Torres, cando a xente non as apreciaba. Non sei se te contestei máis ou menos. Entón, estas cousas son lóxicas, porque son dimensións moi diferentes. A ver. Algunha pregunta máis? Sí. Non tanto preguntar como decir que me parece que foi verdadeiramente un acerto isto de darlle este enfoque cronolóxico, non? Porque, por exemplo, nestas dúas intervencións finais, o sea, pareceme admirable, non? O ben que deron conta de todo ese entramado organizativo, non? O sea, claro, 50 anos, pero todo o traballo que hai aí que é espectacular, non? De tecer todas esas organizacións, todo ese mapa e todo ese traballo ideolóxico, non? De construción ideolóxica e de desmontaxe ideolóxico, non? E as ferramentas que se utilizaron. Bueno, eu podo transmitir a miña experiencia, por exemplo, o foco da universidade sempre estaba aí, non? Irradiando, e verdadeiramente as mulleres que chegamos, as mulleres novas que chegamos á universidade no ano 1975, por exemplo, que estuvemos aí hasta os 79, ese período impresionante, non?
que chegábamos ademais de familias franquistas, de educaciones franquistas, de casualidade algunhas de casualidade, non vou entrar en consideracións, pero eu, bueno, cheguei un pouco de casualidade á universidade, non estábamos destinadas a eso, non? E entón, todo ese desmontaxe ideolóxico, ese atoparse nas aulas cun espacio tan fundamental como foron, por exemplo, as asambleas, non? O sea, que merecen por sí mesmas, non? Ser analizadas como fervía todo ali, non? Todas esas ideas, algunhas salíamos, eu personalmente, ás veces, cos ollos a cuadros de aí, non? Pero como eran espacios de aprendizaxe, de espallar as ideas, e aí estaban traballando as feministas, todos estes grupos que nomeaxedes, non? Eso é espectacular, non? É impresionante. As asambleas, as charlas, as conferencias, non? Como chegaba Celia Morós, as aulas, a falar. A Magda Oranich, por exemplo, eu recordo, non? Algúnas mulleres que chegaban aí esas conferencias, o sea, non? E iso que se falou de, evidentemente, transmisión ideolóxica, pero tamén desmontaxe, creo que utilizaches ti, non? Esa palabra. Entón, claro, eso non se fai nun día, non? Entón, esta visión cronolóxica que diches, non? Para ir vendo como iba medrando todo eso, como se iban introducindo os temas, as cuestións. Entón, claro, aporta, non? Unha visión, eu creo que riquísima, non? De como, bueno, pois hai 50 anos de un traballo inxenuo, inxente, non? E, bueno, pois, en ese sentido, volvo a decir, me parece que esta visión cronolóxica pois moi permite, non? Digamos, visualizar todo este traballo sacado a luz. Nada máis. Moitísimas gracias. Entón, efectivamente, continuando con esa visión cronolóxica, eu só quería dicir unha cousa. Cando tuve a enorme sorte de chegar no ano 1971 a Toulouse e descubrir, entre outras, a Federica Monseni, a Teresa Rebull e a todas aquelas mulleres que estaban ali, que contaron todo o que pasara, e das que aprendín a ser feminista, incluída Simone Weil, quero dicilo. No ano 72 empezamos a loita polo dereito ao aborto no MELAC e no ano 74 se conquistou o dereito. En todos os lados se fixe igual. Entón, a construción de 50 anos aquí, gracias ás investigadoras de ahora, porque é verdad que para as que fomos vida é moi difícil velo en perspectiva. Moi difícil. Pero elas son as que nos ensinan que aquilo que a veces vivíamos con dramatismo, porque é verdad, ocupar o espacio público costou, elaborar teoría costou, a confrontación entre nós era dolorosa, e entón era dolorosa, hai que dicilo, como todas as confrontacións políticas dentro do ámbito do mesmo territorio. O que tiñamos que sufrir nos partidos era terrible, que a veces te daban ganas de tirar a toalla, porque era terrorífico. Entón, todo eso é esta luz que temos agora. E esta esperanza e esta alegría dos feminismos. Entonces, aí está. Por iso é moi importante que elas o estuden, porque tamén a nós nos ilumina. E esa luz é moi importante para saber que non só a loita ten sentido, que o ten sempre, pero que as vidas colectivas que construímos no feminismo eran imprescindibles. Por tanto, as xornadas continuarán esta tarde e mañán, porque esta reflexión, e eu quero volverlo a agradecer, de 50 anos, é moi importante, sobre todo nestes tempos que estamos a vivir. Así que a xantar e pola tarde continuamos. Ala, vai. Estamos todos fora. Te doy yo reloj, María. María.